Bueno, boas tardes a todos e todas. Sí. Bueno, imos a dar comezo ao pleno ordinario do día 26 de setembro de 2024. Vamos a comezar logo co primeiro punto da orde do día. A parte 1 é a adopción de acordos. O primeiro punto é dar conta de decretos da alcaldía, dase conta. O punto 2 é a aprobación inicial da modificación do regulamento orgánico municipal do Concello da Pobra do Caramiñal. Vai a ter a palabra o portavoz do Goberno. Ben, unha proposta que teremos ao pleno pois para modernizar un pouco o seu funcionamento, para asegurar a comunicación efectiva de todas as comunicacións plenarias de convocatorias e demais aos señores concelleiros e concelleiras, modernizando un pouco a administración, aforrando recursos tamén, pois o que vimos facendo a tradicional comunicación de axentes de policía, pois xa sabíamos que moitas veces nin se entregaba a propia persoa porque non estaba na casa, un traballo pois a veces que tampouco se consigue mellorar nada con que se sea presencial, sino que a través da comunicación telemática pois pode funcionar perfectamente. E despois tamén en defensa dos dereitos de participación de todos e todas nós, pois en situacións excepcionais que veñen recollidas na proposta, pois se podría permitir a participación a través de medios telemáticos tamén. E, bueno, son unhas normas sinxelas que esperemos que sexan aceptadas pola maioría e indicar. Bueno, xa acabo de contar co secretario, pero vamos a corrixir unha errata no punto número 5 da proposta, que, bueno, aparece aí Concello de Tanzos, evidentemente vamos a corrixir e poñer Concello da Pobra do Caramiñal. Vale. Ten a palabra o señor concelleiro de Vics. Sí, boas tardes, gracias, señor alcalde. Nada, simplemente comentar que vou votar a favor. Gracias. Ten a palabra ahora a señora concelleira do PSOE. Boa tarde, nós tamén vamos a votar a favor. Ten a palabra ahora a señora concelleira do BNG. Boa tarde, si, nós tamén votamos a favor, aparte pensamos que é unha medida bastante necesaria, non? Nos momentos que vimos que os medios electrónicos e telemáticos xa son a necesidade. Vale, entón vamos a votar a favor. Ten agora a palabra o señor portavoz do PP, señor concelleiro. Buenas tardes. En primer lugar, me gustaría manifestar que realmente llevamos algo más de un año de legislatura, llevamos unos cuantos plenos y no se ha traído todavía ningún pleno la aprobación de ningún acto anterior. Y creo que, oye, la memoria, creo que todos tenemos mejor o peor, pero lo lógico y deseable sería que ponerlas al día y que fuera viniendo de forma regular a los mismos. En cuanto al punto que estamos tratando, es decir, hay cosas en las que estamos de acuerdo, en otras cosas no, realmente, y lo que vamos a oiga, en el momento que se abre la exposición pública a la modificación, presentaremos las alegaciones correspondientes para tratar de mejorarlo y que si así después la mayoría lo entiende, aprobarlas o no. En este momento nosotros vamos a votar en contra porque entendemos que realmente tiene modificaciones importantes que hay que hacer al mismo. Moitas gracias. Bueno, dicir que co cambio de secretario non están preparadas e por eso non se puderon traer. Ten agora a palabra o señor portavoz do Goberno. Bueno, pois esperaremos as alegacións, as estudiaremos e, evidentemente, pois se as consideramos acaídas, pois as apoyaremos, lóxicamente. Señor concelleiro de VIPS, señora concelleira do PSOE, portavoz de BNG, bueno, está excusada, non? Que acaba de salir. Señor concelleiro, portavoz do PP. Vamos a proceder á votación. Esperamos a que veña.
bueno, excusar a señora concelleira que está en unha cousa aí, un problema grave que acaba de surxir. Vai ser solución. Bueno, moitas gracias. Procedemos entonces agora á votación. Votos a favor? Votos en contra? Pois queda aprobada por 7 votos a favor e 6 en contra. Pasamos agora ao punto 3 da orde do día, aprobación provisional da modificación da ordenanza fiscal número 3, reguladora do imposto sobre vehículos de tracción mecánica. Ten a palabra o concelleiro de Facenda. Ben, boas tardes, gracias, señor alcalde. Bueno, como xa anunciei en plenos pasados, un dos traballos que estamos facendo desde a Consellería de Facenda é revisando todas as ordenanzas fiscais que temos no Concello e, bueno, pois consideramos que algunhas fai falta a súa actualización e modernización, a dos vehículos é unha dela, entendemos que hai que actualizar as tarifas que se aplican e ademais tamén incorporamos dúas bonificacións, unha dun 30% para aqueles vehículos que se consideran híbridos e un 20% para aqueles que, bueno, pois que teñen, se consideran... No, perdón, un 30 para os eléctricos e un 20 para os que son híbridos. Xa se ven aplicando estas bonificacións en diferentes cuantías noutros concellos, entendíamos que era necesario, e, bueno, pois o que traemos é a aprobación pois dunha actualización dunha ordenanza que levaba pois bastante tempo sin tocar. Moitas grazas. Ten a palabra ahora a señora concelleira do PSOE. Ten a palabra a señora concelleira do PNG. Ten agora a palabra o señor concelleiro de Nos Pobra. No, simplemente indicar que vamos a votar favorablemente esta proposta porque consideramos que é necesario actualizar os impostos, as tasas, despois de tantos anos sen facelo. E pois esta é unha delas que precisa desa actualización. Pois pasamos agora ao turno do señor concelleiro portavoz do PP. Nada, nosotros vamos a votar a favor de la misma. Y ahí tiene cosas incluso las propuestas de las bonificaciones. En un momento las propusimos nosotros con una moción que pues retiramos, pero que estamos de acuerdo con la actualización de las mismas. Bueno, pois se vos parece, procedemos á votación. Se non hai alguén que teña algo máis que decir? No, pero... Bueno, non sei, Eloi, señor concelleiro de Facenda, quer rematar? Pois nada, agradecer a todos os grupos o voto favorable, neste caso, pois bueno, cunha grata sorpresa, pensín que non habría unanimidade, pero bueno, está ben que empece a vela. Se vos parece... queda aprobada por unanimidade. Pasamos agora ao punto 4, moción do Grupo Municipal do PP relativa á construción dun parque infantil público, a reparación da pista deportiva da Granxa na parroquia de Santa Cruz e a construción de beiras rúas. Decir que esta moción quedou pendiente da última... do último pleno extraordinario perdón, sí, do último pleno ordinario. Bueno, pois ten a palabra o señor portavoz do PP. Boa tarde. Pois sí, esta é unha moción que quedou do anterior pleno. E a verdade é que nós traémola por terceira vez, prácticamente a mesma moción,
Nesta ocasión, motivada pola preocupación que nos manifestaron os veciños afectados polo estado da pista deportiva da Granxa. Dende o Partido Popular consideramos que a súa petición é xusta e a súa actuación actual que están a vivir pon en perigo a integridade física das persoas usuarias da pista e tamén a dos veciños. Os desprendementos de casqueiros de enormes dimensións cara a propiedades colindantes na que habitan menores de idade comezou a producirse a finais do 2021. A situación agravouse notablemente coas choivas deste último ano. Da base da pista, a parte de desprenderse casqueiros, tamén emanan ratas de grandes dimensións. Ali está o seu refuxio e dende ali desprázanse ata propiedades colindantes e a zonas onde hai contedores de lixo. A pista deportiva semella dende un tempo atrás un solar deserto cunha enorme focha que se enche de auga cando chove, no canto de ser un lugar de ocio e esparcemento. Solicitamos, así mesmo nesta moción, a construción de beirarrúas en estradas secundarias. Un exemplo sería o tramo que vai dende o Carballal ata San Lázaro, xa que se trata dunha estrada cunha marcada inclinación e cambios de rasante, comprometendo así a seguridade viaria. Consideramos tamén outras estradas, como a que vai dende Rosamonde a Talesón, a de Tarrío e a da Banda. Outro asunto que nos preocupa é a falta de beirarrúas dende o campo da feira ata as piscinas naturais, nunha estrada con escasa visibilidade e na que o tránsito de peóns vese notablemente aumentado, sobre todo en época estival. Sabemos que esta estrada é de titularidade da Deputación, pero dende o Partido Popular instamos ao Goberno Municipal a poñer en coñecemento de dita entidade a necesidade de establecer beirarrúas nese tramo. Tamén cabe lembrar que, a pesar de que hai máis de 120 nenos vivindo en Santa Cruz, é a única parroquia de todo o concello que non conta cun parque infantil público. E por todo o anteriormente exposto, solicitamos que a Administración local as súas competencias en materia de mantemento e conservación das propiedades de titularidade municipal, que o faga a maior brevedade de tempo posible e atenda as peticións dos veciños que se trasladan en este pleno municipal. E por todo isto solicitamos a retirada dos casqueiros que caeron da pista sobre as propiedades colindantes, a creación dun parque infantil público en Santa Cruz, a reparación da pista deportiva, incluindo construción dun muro de contención para evitar que o terreo continue caendo, un peche perimetral, colocación de elementos deportivos como porterías e canastras, pintado e delimitación do campo, a instalación de puntos de luz, unha fonte, papeleiras e bancos e a construción de beirarrúas, sobre todo nos tramos da Estrada Xeral, dende o campo da feira ata a igrexa. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro de Vips. Sí, boas tardes, gracias, señor alcalde. Bueno, esta moción xa veu, creo que foi en novembro do ano pasado. Eu daquela xa comentei que, bueno, sí, a intención da Concellería de Deportes era poder facer algo nesa pista deportiva. É verdad que antes tuven que atender outras que sí que teñen, bueno, pois máis uso, non digo que xa non a teña, pero bueno, sí que hai outras máis transitadas e outras instalacións que requeriron, pois digamos que se lle metera a man antes que ao mellor a esta pista. De todos modos, eu coñecín ao presidente da asociación recientemente constituída, coñecín ao mellor nunha circunstancia un pouquiño rara, que foi no velatorio da miña tía, que faleceu recentemente, e, bueno, estuve falando con el me transmiteu que entendía que todo de golpe non se podía facer, pero que, bueno, que a ver se era posible que polo menos a pista se fixera o muro de contención, para o cal eu xa teño unha memoria valorada, e empezar uns pequenos arreglos na pista, empezar pouquiño a pouco. Eu lle dixen que se estaba na miña man no ano 25, esa era a miña intención, porque xa estou cos presupuestos que espero poder traer o antes posible. E, bueno, o que lle transmitín foi eso, que cando queira unha reunión conmigo para transmitirme máis cousas, que non hai ningún problema, e non asistín a do lunes a pesar de estar invitado, porque non estou disposto a estar nunha sala con ciertas personas, salvo que este obligado como neste pleno. Entonces, pois decidín non ir, eu expuxen a él, me pareceulle ben. E, bueno, pois nada máis. En principio, a intención, polo menos miña, como Concelleiro de Deportes, é ir atendendo a petición desta asociación, agradecer ao presidente, pois, que sí, que sea
digamos, as palabras que me transmiteu, e, bueno, entender que, bueno, que as cousas non se poden facer todas de golpe. De feito, tamén comentaron algunhas cousiñas pequenas que son de fácil reparación, e, bueno, pois a idea igual que se fixo ca Asociación de Ribeiriña, outras que se podan constituir, e ir atendendo, pois, pouquiño a pouco esas demandas. A mí me gustaría podelas atender todas de golpe, pero, bueno, tamén teño outras obrigas noutros sitios do municipio. Entonces, bueno, en principio, pois, neste primeiro turno, nada máis. Moitas grazas. Ten agora a palabra a señora concelleira do PSOE. Bueno, pois como xa explicou o meu compañeiro, moitas das cousas que se piden aquí, bueno, pois están en marcha e xa hai proxectos encargados, xa se falou, somos coñecedores dos problemas e das necesidades que ten Santa Cruz, porque, bueno, antes xa de que se constituíra a Asociación de Veciños, xa mantivemos reunións e xa falamos con varios veciños que nos trasladaron as súas demandas. E iso, irémolo facendo a medida que podamos. Había cousas que facer e por orden de prioridades pois foron outras, pero, bueno, sí que é verdad que xa está en marcha algunhas das cousas. Todas, pois ao mellor non lle poden tocar todas a Santa Cruz porque temos varias parroquias, pero, bueno, que sí que iremos atendendo estas demandas. Gracias. Ten agora a palabra o señor concelleira do BNG. Ben, si é certo que non é a primeira vez que ven esta moción ao pleno e nós nos vamos a manter nos mesmos argumentos que sempre decimos. Si somos coñecedores das necesidades que ten a veciñanza de Santa Cruz e por eso tamén este goberno está actuando e sobre moitos puntos dos que aquí xa se van detallando, pero tamén, como outras veces decimos, son mocións que nós non podemos aprobar porque aquí si se fala de compromisos onde hai construción de peches perimetrais. Sabe que a carretera, a estrada, non é de titularidade municipal, sino que é da Diputación, e non se fala de que poñamos en coñecemento da Diputación, sino que o que vamos a aprobar é a construción de beirarrúas, sobre todo nos tramos da estrada. Polo tanto, xa creo que non é a primeira vez que se dixo que ao mellor estas necesidades non son rogos máis do que poden ser mocións, porque nós, en de que quixéramos neste momento, non hai partida orzamentaria que nos permitira executar o que son estes compromisos. Nós somos partidarios, no caso, por exemplo, do parque infantil, de optimizar recursos, e é certo que ese parque nun momento determinado estivo aberto, pero que por determinadas cuestións se chegou a pechar. Bueno, mellor haberá que retomar outra vez esa circunstancia, porque si é certo que hai, recordemos a Escola da Angustia, hai un parque que é compartido pola escola e tamén pola veciñanza. Nós somos partidarios de optimizar recursos. E si é certo que se está actuando, este goberno está actuando. Cando foi esa finca privada, me consta que tanto creo que a alcaldía cun arquitecto e concelleiros foron a visitar o que ali pasaba. No caso da pista deportiva tamén estivemos falando con arquitectos, nós desde Participación, que a Concellería de Deportes, a ver que se podía facer no tema da pista, pero, bueno, non é tan fácil, xa non só por cuestións técnicas, sino tamén por cuestións o que son orzamentarias. E hai que lembrar que levamos, ainda no pleno pasado, aprobamos o que é retomar o proxecto da construción do centro sociocultural, sociocomunitario, porque si é certo que o proxecto anterior pois non chegaba, digamos, que orzamento que había dedicado a él. Polo tanto, nós somos conscientes das necesidades, parabenizamos os veciños que se organizaran e que formaran unha asociación, porque, lóxicamente, o diálogo desa maneira co que as administracións é moito máis fluido e máis fácil, e decir que xa nós temos todo isto en conta, estamos traballando en elo, pero non podemos votar tal cual está a moción a favor desta moción. Gracias. Ten agora a palabra o portavoz de Nos Pobra. Ben, pois eu vou sumarme a palabra dos meus compañeros e compañeras precedentes, e para abondar un pouco máis no tema, a verdade que vendo o último punto, que é a construción de beirarrúas. Se entende que en todas as pistas da parroquia, aí enumerou a concelleira algunhas delas, a de Carballal a San Lázaro, de Tarrío, e fala de toda a estrada provincial, que, como acaba de decir moi ben a concelleira, é de titularidade da Diputación. A Deputación é unha administración que sempre que ten posibilidades de dotar de beirarrúas as súas estradas o fai, e aquí se non se fai é porque, bueno, en moitos lugares non hai o espacio suficiente e habría que recurrir pois a expropiacións, habría que recurrir a
bueno, a veces é imposible, pola proximidade das vivendas á estrada. Non é algo especialmente fácil, en todo caso, depende de outra administración, pero a nosa esta moción nos parece que temos que dedicar pois a maior parte do plan de obras e servicios e os orzamentos que temos á parroquia de Santa Cruz durante todo o mandato, cousa que non ten moito sentido que podamos aprobar aquí. Habrá que ir repartindo e a de Tarrío, como ben sabe a Concellería de Obras, está previsto facela e se irán facendo outras en función das necesidades, pero dentro dun plan que englobe a todo o Concello e non unha moción que peca un pouco de demagoxia de que vimos aquí a solucionar todos os problemas de Santa Cruz cando sabemos que non é posible e, por lo tanto, non podemos votar a favor desta moción, ademais de todo o que xa comentaron os compañeiros e compañeiras. O uso do parque infantil está previsto facer o centro social en Santa Cruz, que esperemos que ese uso, esa asociación que se acaba de crear, que a xente acuda ali e que o parque poda estar aberto e vixiado e os rapaces e rapazas podan utilizalo tamén, como xa se fixo no pasado e como se fai, como comentou Amparo, na Angustia e non hai ningún tipo de problema. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor portavoz do PP. Bueno, está ben que... Bueno, xa mencionei que era gestionar ca Deputación a posibilidade de facer unha beira rúa pola estrada xeral, moi transitada, sobre todo no verán. Di o concelleiro de Nos Pobra que non poden dedicarlle á parroquia de Santa Cruz todo o mandato. O certo é que levan gobernando desde 2015 e ni siquiera puxeron un punto de luz, que tamén se incluye en esta moción, que hombre, un punto de luz, estou falando da pista, do que incluo na moción, do que non incluo non vou a falar. Estou pedindo na moción, estamos pedindo na moción un punto de luz que veu un traballador municipal ás festas de Santa Cruz a colocar un punto de luz nun pau que despois se saca. É que, bueno, se non se pode votar en toda a moción, polo menos fagan vostedes algo pola parroquia de Santa Cruz, que levan desde o 2015 sin poñerlle man. Grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro de VIPS, ¿no? De PSOE tampouco. BNG tampouco. Nos Pobra. Pois remata entón o PP tampouco. Bueno, pois vamos a proceder. Bueno, falta Amparo, non? Vamos a proceder á votación. Votos a favor. Perdón. Votos a favor. Votos en contra. Pois queda anulada por 7 votos en contra e 6 a favor. Bueno, pois vamos a pasar a outra moción que tamén estuvo, non dou tempo tampouco a debatir no último pleno ordinario. Trátase, en este caso, ven aquí como o punto número 5, que é... non, o 5, sí, 5. Moción do Grupo Municipal de Nos Pobra en apoio á ILP para a derogación da Lei 19/2013 do 12 de novembro, a cal regula a tauromaquia como patrimonio cultural. Ben, esta vou na defender eu persoalmente como... porque tamén levo a Concellería de Benestar Animal. Bueno, en concreto, esta moción ven para apoiar a iniciativa legislativa popular que bueno, se iniciou fai uns meses co fin de derogar a Lei 18/2013 do 12 de novembro que regulaba precisamente todo a tauromaquia como patrimonio cultural, non? En concreto, esta lei o que pretendía era blindar un decreto anterior, que era do 2011, na que as competencias taurinas pasaban ao Ministerio de Cultura.
En este caso, o que os argumentos que se esgrimían de alguna maneira para justificar que este decreto pasase a figurar como unha lei eran, se justificaba primeiro como que a tauromaquia debía ser considerado patrimonio cultural porque era unha tradición. É absurdo que considerar que unha tradición é suficiente para poder justificar unha lei, non? Que ademais quería declarar patrimonio cultural a tauromaquia. De feito, se decía que esta lei estaba enraizada na nosa historia desde Alfonso X no século XIII, ou sea que me parece desde logo un pouco absurdo, non? Justificar unha cousa deste tipo que afecta ao benestar, non só ao benestar dos animais, sino á súa vida, mantendo unha tradición deste tipo que supón un sufrimento. Ningunha tradición consideramos que se debe manter si supón un sufrimento para alguén. Hai outras tradicións, evidentemente, que están aí, que son a ablación de clítoris ou a lapidación, e non son argumentos para que se manteñan. Outros argumentos decía que se trataba dunha tradición artística, non? En concreto, a lei di textualmente na que se resaltan valores profundamente humanos como puedan ser la inteligencia, el valor, la estética, la solidaridad o el raciocinio como forma de control de la fuerza bruta. Bueno, desde logo resulta irónico falar de inteligencia nun espectáculo no que único que se pretende é torturar e matar a un animal. Xa non digo nada do valor, vamos. Considerar un toureiro valor, a un toureiro valor, é que me parece insultante, non? Casi, vamos. As estadísticas están moi claras. Nos últimos 50 anos morreron 2 toureiros por uns 125.000 touros. Vamos, esta cifra está calculada moi á baixa, porque o número de festexos taurinos no 2023 baixou moitísimo, vamos, está calculada con eses números, non? A mesma lei, a lei esta de 2013, fala de que as festas, ou sea, que estas festas de espectáculos taurinos debíanse incluir non só as corridas, sino tamén outro tipo de festas nas que se utilizan touros. Aí están incluídas as becerradas, os becerros son os touros bebés, vamos, touros que como máximo teñen 2 anos, que se lidian a maioría das veces por non profesionais e nas escolas de toros, ou sea, que imaginadesvos como poden morrer eses touros. Aí van incluídos pois o touro de Medinaceli, ese touro famoso ao que lle prenden lume nos cornos, o touro de Coria, que é literalmente fusilado na Praza Maior do Pobo, e o touro de Tordesillas, que desgraciadamente creo que é o suficientemente famoso para todos saber como se mata ese toro, non? A lanzazos, ou como se mataba, a lanzazos, pero que é unha tradición que intentan recuperar agora. O propio Ministerio de Cultura indicaba o escaso interese, e falo do Ministerio de Cultura, non estou falando de outro tipo de estadísticas, indicaba o pouco interese da cidadanía polas festas taurinas. Tan só o 8% acudiu a algún festexo desta índole durante o 2018 e só o 5% asistiu a estes festexos en plazas. Estas cifras disminuíron ainda máis no 2022. No 2022, ese 5,8% quedou no 1,9%. Ou sea que o interese da xente en xeral, desde logo, é mínimo. O 4 de xaneiro de 2024, un grupo de activistas e xuristas gravaron a ILP.
o sea, esta iniciativa legislativa popular para derogar esta lei de patrimonio cultural. O lema que se utiliza es "no es mi cultura". En galego tamén hai a mesma campaña con esta frase en galego, claro, non é a miña cultura. O fin é recoller 500.000 firmas para que poidan tramitarse logo no Congreso dos Diputados. Por todos estes motivos, propónse ao Pleno da Corporación Municipal do Concello da Pobra do Caramiñal a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, apoiar a ILP para a derogación da Lei 18/2013 do 12 de novembro para a regulación da tauromaquia como patrimonio cultural. Segundo, solicitar a cesión do Concello da Pobra do Caramiñal á iniciativa legislativa popular para a derogación da Lei 18/2013 para a regulación da tauromaquia como patrimonio cultural. Terceiro, colaborar ca campaña cedendo os espazos públicos e equipamentos municipais necesarios e aos fedatarios da ILP para que poidan realizar esta campaña e recoller sinaturas. Cuarto, comunicar o contido da campaña "Non é a miña cultura" nos medios de comunicación do Concello. E quinto, dar traslado destes acordos ás asociacións e entidades animalistas do municipio e ao grupo promotor da ILP. Pois, sen máis, ten a palabra o señor concelleiro de Viv. Ben, gracias, señor alcalde. Bueno, a min cando o alcalde me dixo que iba a traer esta moción, a miña primeira reacción foi dicir que me metía nun compromiso. Eu creo que nunca vou ter a mesma sensibilidade en canto ao benestar animal que poda ter o alcalde, pero cando estás nun goberno plural con diferentes sensibilidades e xente pois que pensa diferente a ti, bueno, pois ao final non é que ti cambies de pensar, simplemente pois miras todo desde diferentes puntos de vista. Todo o mundo sabe que eu teño amigos, e teño ido con amigos a ver algunha corrida de toros, a Pontevedra teño ido varias veces. Sí, teño ido. Os membros do... Silencio na sala, vale. De feito, fixen si teño ido que cando estábamos en plenas negociacións, incluso hubo concelleiros do PP que intentaron conseguir unha foto a través de algún amigo meu, non sei para que, supoño que para intentar que ao mellor o señor alcalde non firmara o acordo, pero bueno, cando queiran algunha foto dese tipo me piden, eu ya paso, que ademais hablo bastante favorecido nelas, non hai ningún tipo de problema neso, pero bueno, ao que iba, eu realmente si teño ido, non é unha actividade que a min en sí me moleste, si que podo entender que hai xente que non lle guste, como digo, estou nun goberno plural, eu sobre todo respeto bastante aos meus compañeiros, eu sei que esta moción é moi importante para o señor alcalde que sala aprobada, e eu por eso pois me vou abster. Moitas gracias, señor concelleiro. Señora concelleira do PSOE. Bueno, pois o Partido Socialista tamén vai a votar a favor. Vivimos nun país que está avanzando e como tal, pois por eso pensamos que o marco legislativo pois debe cambiar, e debe cambiar en base a unha sociedade con maior sensibilidade, non? Estamos a favor de apoiar esta ILP porque este movimento social e legislativo que o que busca é dar cabida ao cambio da perspectiva social do noso país cunha maior conciencia hacia os dereitos dos animais e a diversidade cultural. E evidentemente creo que, bueno, pois que a tauromaquia esta non nos representa para nada, nin é a nosa cultura, e creo que xa era hora de tocar este tema e moi importante no noso país. Moitas gracias. Señor concelleira do BNG. Grazas, señor alcalde. Bueno, eu pensei que na miña vida non iba a haber esta lei máis diante de min, e resulta que me veño a topar con ela, pero afortunadamente é para ir en contra dela ao Concello da Pobra de novo, non? Esta lei é unha lei do 2013 e a min, de casualidade, tocoume debatela en primeira persona en representación do BNG. O seu promotor foi aquel infausto e nefasto ministro Wert, que todos e todas recordaremos que quería españolizar a los catalanes, entre outras poucas cousas, non? E foi o que tuvo esta idea. E o seu obxectivo fundamental, e conseguiu-no a través desa lei, é dicir, así o plasmou na lei, era
traer de novo as competencias neste tema para o Estado. De maneira que os territorios que os había xa naquel momento do Estado español, que xa regulaban eles este tipo de espectáculos e os prohibían, pois recentralizando as competencias, que o Estado fose efectivamente quen dirixira e, polo tanto, os territorios non puideran prohibir nos seus respectivos territorios, aínda que non houberan nada de tradición, non poideran prohibir un espectáculo que efectivamente non é só vergoñento para calquera persoa, sino que é absolutamente brutal. Polo tanto, nós imos, como non, a apoiar esta proposta do alcalde, de Nos Pobra, en todo caso, que é a derrogación, e lástima que non se derrogara antes, a derrogación da tauromaquia como patrimonio cultural inmaterial, que eu quería considerar aquel ministro. Non? Ben, evidentemente estamos en contra. Eso foi no 2013, e agora, recentemente, no ano 2023, 10 anos despois, atopámonos ca aprobación no Congreso dos Diputados dunha lei de benestar animal donde o Bloque Nacionalista Galego se abstivo, onde, curiosamente, esa lei de benestar animal exclúe, por exemplo, os cans de caza ou o tiro ao pichón, cuestións que nós non entendemos. E esta lei, a do 2023, a de benestar animal, promovida e apoiada polo PSOE e por Podemos, non foi quen de aproveitar esa oportunidade, a do 2023, para prohibir definitivamente as corridas de touros, non? Para nós esta lei, a do 2023, realmente, insisto, foi unha oportunidade perdida porque deixou fora, bueno, o que para nós, sen dúbida, é a máxima expresión do maltrato aos animais que é a tauromaquia. Entón, a sensibilización que pretende esta ILP non é a miña cultura, dende logo para nós é moi loável e apoiámola. Apoiámola con todas as consecuencias, pero tamén temos que recoñecer que as touradas non se proíben ou non son abolidas só con sensibilización. É moi importante porque a sociedade sempre vai por diante das institucións, pero non se proíben só con iso. Fai falta, efectivamente, o necesario marco legal para que se proíban. E a Lei de Benestar Animal do ano 2023 nós entendemos que era precisamente o marco legal para abolir esta salvaxada absoluta e total. Insisto, PSOE e Podemos non tiveron a ben votar a enmenda do BNG onde se eliminaba e onde se acababa a tauromaquia na lei do 23 e para nós esa lei, a de benestar animal, é, entre outras cuestións tamén por isto, bastante decepcionante. En todo caso, estamos a tempo de correxilo, como decía a concelleira do PSOE, a sociedade avanza, os políticos temos que avanzar tamén, os grupos políticos, e, polo tanto, agardemos que efectivamente isto se consiga a maior brevidade posible. Moitas gracias, señora concelleira. Ten agora a palabra o señor portavoz do PP. Interven? Pois, bueno, pois nada, eu vou insistir un pouquiño neste tema, no meu turno, de novo. Voume tamén a cronometrar, que non se diga. Vamos a ver. A min unha das cousas que realmente que poucas veces se fala dese tema, pero é algo que está aí, é o sufrimento do touro aí. Para min é o principal argumento para votar en contra de esa lei que, como estuvo insistindo antes a concellera do BNG, é realmente sádica, non? Os instrumentos que utilizan son 5 instrumentos básicos, que son os que aproba o regulamento da tauromaquia, que son a pulla, que é un arma metálica punzante que ten 9 centímetros, que non é precisamente unha punta pequena, que provoca unhas feridas de hasta 20 e 30 centímetros de profundidade. As lesións normalmente traspasan o pleura,
provocándolle unha insuficiencia respiratoria ao touro e lesionan os nervios que forman todo o plexo brachiocefálico. Eso é o que fai que os touros caian polo de lado e todo eso. As banderillas, que as banderillas moitas veces as tomamos como se fora pois un instrumento pouco dañino. As banderillas si teñen unha punta pequena de 60 ou 70 milímetros, pero teñen tipo arpón, de forma que unha vez que se introducen non poden caer ao chan. O que fan é continuamente provocarlle un dolor continuo ao touro mentras se move, porque as banderillas están se movendo de forma continua. O estoque de matar é unha espada de 80 centímetros de largo, cas aristas biseladas, non? Co fin de que desgarre todo o que son todos os órganos que están ao seu lado, que non toca moitas veces a espada, pero que si os está desgarrando pouco a pouco. De aí que moitas veces expulse sangue pola boca e pola nariz. Despois o estoque de descabellar, que moitas veces non se sabe, pero se pensa que é para evitar o sufrimento do animal. En realidad, o estoque de descabellar o que fai é seccionar a médula espinal, paralizando ao animal. Isto é para que a xente que o ve na praza pois diga, pois polo menos non se move, xa debe estar morto. Non. Moitas veces chega ao matadoiro, ou sea, ao sitio onde lle van a cortar as orellas e o rabo, está totalmente consciente, o único que non se pode mover, porque ten a espiña dorsal cortada. E por último, a puntilla, no que é outro tanto do mesmo, non? Tamén o que se pretende é cortarlle tamén a médula, con resultados moitas veces totalmente banales, porque non se consigue, outras veces si se consigue, outras veces non, igualmente chega ao sitio onde o teñen que incluso despedazar despois de cortarlle as orellas vivo. Deso non se sole falar. E agora paso a palabra de novo ao concelleiro de VIPS, non? ao concelleiro do PSOE. Eu despois desa explicación que é verdade que non se fala tan de todos eses detalles que nos acabas de decir que evidentemente esa non é cultura e esa non pode ser o patrimonio cultural do noso país. Señora concelleiro BNG. Si, eu esquecime antes decir que este señor, este exministro Bert, era do Partido Popular. E para min os detalles que acaba de dar o señor alcalde ao mellor son excesivos, sinceramente, por cuestión de sensibilidade persoal, pero, queda máis claro que nunca que, efectivamente, a isto que un señor ministro do Partido Popular lle chamaba arte e lle chamaba cultura, realmente é unha tortura, con todas as letras, unha tortura convertida en un espectáculo público absolutamente denigrante. E nós pensamos, e quero insistir en eso, que isto hai que erradicalo da nosa sociedade canto antes. Isto é calquera outro maltrato animal que nos pode parecer menor, pero se o alcalde outro día tivera a ben detallarnos pois o que sufren os cans de caza que son abandonados e que son só utilizados para cuestións moi concretas e logo se desfan deles, ou o que sufren efectivamente os animales que son destinados a tiro a pichón, ou moitos outros, pois seguramente se alguén non estaba convencido, pois nos convencería. Totalmente de acordo ca ILP e insisto, o noso desexo, xa que non pudo ser na lei de benestar animal do 23, é que eso si pode ser onte, a súa derogación si pode ser onte que non sea mañán, máis nada. Moitas gracias, señora concelleira. Señor concelleiro, portavoz do PP. Remato eu. Eu si son consciente de todo o que decía a señora concelleira do BNG. Si me parece que a lei de benestar animal
pois non foi todo valiente que debía ser en ese sentido, de incluir tamén os cans de caza, e incluso, bueno, o tema a veces dos cabalos e algunha cousiña máis. Pero, bueno, en outras cousas sí estuvo ben, eu creo que melloramos en xeral, e penso que co que tamén se hai que quedar, esas cuestións quedan pendientes, eu penso que sí hai que actuar aí e non se hai que olvidar dese tema. Decir, por último, en torno a todo isto, que, bueno, unha das cousas que me chamou moito a atención, sobre todo porque era a miña profesión anterior, non? Cando era bibliotecario, é que había un premio, e hai, porque ainda existe, o premio que se lle dan que lle dá o Ministerio de Cultura a un reconocido, digamos, toureiro, todos os anos, non? O premio a tauromaquia, refírome. Este premio, bueno, afortunadamente este ano o ministro Urtasun non o dou, non quer decir que se eliminase, está en vías de quererse eliminar, esperemos que se elimine, pero bueno, quería decir que no ano 2015 este premio, que foi cando me enterei, creo que ademais foi o primeiro ano que deron este premio, se lle dou a unha escola taurina, non o toureiro, sino unha escola taurina, a escola taurina Marcial Lalanda. Eu cando me enterei, daquela estaba ainda moi involucrado no movimento animalista, e cando me enterei é que realmente botín as mans á cabeza, porque precisamente facía apenas uns meses o PACMA sacara un vídeo no que se veía a rapaces que estaban aprendendo a tourear cos traxes totalmente ensangrentados, como estaban dando morte a varios becerros, non? Becerros que xa estamos falando que son bebés de touro, que apenas si se aguantan, que incluso se lle caen, se lle doblan as patas cando queren correr un pouco. Bueno, pois se lle dou este premio a esta escola taurina. O premio era de 30.000 euros. Ese mismo ano se lle dou o premio nacional de literatura juvenil a Alejandro Palomas pola súa novela Un hijo. Pois sabedes canto lle deron? Canto era o premio nacional de literatura juvenil? Pois 20.000 euros. O sea, realmente isto é vergonzoso que en pleno siglo XXI sigan pasando pois cousas deste tipo. Esperemos que todo isto vaya cambiando. Nada máis, vamos a proceder logo á votación. Votos a favor desta moción? Votos en contra? Votos en contra? É que non... abstencións? Vale, pois apróbase por 6 votos a favor, 4 abstencións e 3 votos en contra. Bueno, pois moitas gracias. Pasamos agora ao seguinte punto, que é o punto 6. Bueno, eu, se lles parece ben aos señores concelleiros, propoño debatir o punto 6 e o 10 xuntos, porque realmente son de dous grupos distintos, pero están de acordo os que os traen estes puntos, os partidos que traen estes puntos, están de acordo en debatilos conjuntamente. Si non hai ningunha oposición a isto, bueno, pois vamos, entonces podemos incrementar un minuto máis o tempo e pasamos a debatilas. Nosotros teníamos una enmienda a las mociones, tanto de la del Partido Socialista como la del bloque. Sí. Déjame ver esta y esta. Esta parte también, esta también. Gracias.
Vale, pois vamos a proceder entonces da seguinte forma. Primeiro vai a presentar a moción o Grupo Municipal do PSDG, despois presentará a moción o Grupo Municipal do BNG e despois leerá a enmenda o Grupo do Partido Popular e despois pasamos a debatila, vale? Entonces ten agora a palabra a señora concelleira do PSDG. Bueno, pois novamente temos que volver a debatir neste pleno esta moción, non? En relación á suba do canon que os concellos abonan a Sogama pola xestión dos seus residuos, porque desgraciadamente para os veciños e para as veciñas pois a Xunta de Galicia non dá marcha atrás no que se está equivocando. Neste momento o goberno galego está aplicando esta suba a pesar do malestar existente nos concellos e anuncia novamente que no ano 2025 incrementará a cota que pasará dos 66 euros actuais a 108 euros, o que vai ocasionar un gran impacto nas arcas municipais, pero realmente en consecuencia tamén no recibo da veciñanza. O motivo que alega a entidade para xustificar esta suba é o imposto estatal regulado na Lei 7/22 do 8 de abril de residuos e suelos contaminados que provoca uns sobrecustos imposibles de asumir, botando a culpa, como non, ao goberno de España. A realidade é que esta lei vai regular un imposto que impón unha directiva europea do ano 2018 que grava a incineración e o depósito en vertedoiro por ser as formas medioambientalmente menos recomendables para a xestión de residuos e que na actualidade son formas preferentes de Sogama, incineración o 60% e vertedoiro o 21%. Isto obriga a Sogama a ter que asumir o imposto pola súa obsoleta xestión e non por ter mudado en todo este tempo, dende o ano 2010, a forma de tratar os residuos. Pero a pesar desta carga impositiva, cuxa recadación está transferida á Xunta de Galicia, nos orzamentos da Xunta 2024 se estima que a empresa terá uns beneficios anuais de aproximadamente 300.000 euros, polo que non é certo que sexa deficitaria. E por suposto, creemos que non debe gravar aos concellos que levan desde o ano 2019 facendo os deberes e cumprindo, porque hai moitos concellos que sí cumpliron con ese compromiso medioambiental coa supresión do 15% da bonificación do canon, nin que utilice o Fondo de Cooperación Local cuxo obxecto é levar a cabo investimentos nos diferentes concellos para compensar o gravame derivado da súa nefasta xestión. Dende o Grupo Socialista mostramos a nosa oposición a esta decisión por entender que existen outros mecanismos que evitarían os sobrecustos que unha xestión obsoleta está a producir e a vía para asumilos non pode ser repercutilos nos nosos veciños e veciñas. Por todo o sinalado, o Grupo Municipal do PSDG-PSOE no Concello da Pobra presenta a seguinte proposta de resolución. O número 1, manter o canon establecido aos concellos galegos adscritos á xestión de residuos en Sogama de 66 euros por cada tonelada de residuos domésticos xestionada, máis o incremento correspondente ao imposto sobre o valor engadido. Manter a anterior bonificación do 15% deste canon unitario cos mesmos requisitos, resultando así un canon bonificado de 56,10 euros por cada tonelada de residuos domésticos xestionada, máis o incremento correspondente ao imposto sobre o valor engadido. Que se reparta a cuantía de 12.100 millóns de euros en concepto de fondo ambiental entre todos os concellos galegos, utilizando como criterio de reparto o número de toneladas depositadas por cada concello. Trátase de diñeiro que pertence ás entidades locais ao seren detraídos do Fondo de Cooperación Social. Que achegue a Sogama a cantidade total recadada en concepto de imposto sobre o depósito de residuos en vertedoiros, a incineración e a concineración de residuos para implementar bonificacións no canon dos concellos. Deste xeito, cumprir os obxectivos marcados coa creación deste tributo, como poden ser promover a reducción da produción de lixo e ou incrementar a reciclaxe dos envases lixeiros, trasladar esta rebaixa aos recibos da veciñanza e implantar a recollida separada da materia orgánica, instaurar un programa de compostaxe domiciliario
e ou comunitario en concellos, incrementar as subvencións aos concellos para a implantación de medidas que contribúan á reciclaxe dos biorresiduos, na medida en que boa parte dos pequenos concellos non dispoñen dos recursos para a implantación da recollida selectiva da fracción orgánica. Que se constitúa unha comisión de traballo entre Sogama, as Consellerías de Medio Ambiente, Facenda e a FEGAM para determinar as condicións do canon para o ano 2025 antes da aprobación do proxecto de orzamentos da Comunidade Autónoma para ese ano e debater sobre o cambio de modelo de xestión de residuos en Galicia, incluindo debate sobre a fórmula que permita a cada concello, con independencia da súa dimensión, acceder á reducción do canon aínda que non incorpore o quinto contedor, e valorando para a aplicación desa reducción o compromiso de cada concello na aplicación da compostaxe individual ou comunitaria ou financiando modelos de xestión alternativos. E, por último, ampliar as plantas de biorresiduos existentes como estaba previsto no Plan de Xestión de Residuos Urbanos de Galicia 2010-2022 para favorecer a xestión de proximidade. Pois por todo isto solicitamos que se vote a favor, porque ao final o que vai a repercutir esta subida non é nos grupos políticos ou nos alcaldes ou nas alcaldesas, é na nosa veciñanza, e a verdade é que é unha subida moi importante. Vale, moitas gracias. Vai agora a expoñer a moción do Grupo Municipal do BNG, a súa portavoz, relativa tamén ao anuncio da Xunta de Galicia do incremento do canon de Sogama para o 2025. Gracias, señor alcalde. Antes de nada xa quero posicionar quero facer pública a posición do BNG respecto da moción do PSOE. Nós, en xeral, estamos de acordo, temos algunha pequena diferencia, tanto no punto 3, porque entendemos que, bueno, non é moi boa idea que se plantese que os concellos reciban unha cantidade do fondo ambiental polas toneladas que depositan, sino que tamén se tiñan que ter en conta outros criterios, como, por exemplo, a reducción de residuos, a recollida separada e a compostaxe no punto 3, e mesmo no punto 4, que nós, tal e como está plantexado, pensamos que xurídicamente non é viable. Pero, en todo caso, a cuestión de fondo, evidentemente, estamos de acordo e, bueno, eu quero facer fincapé no que xa dixemos aquí no pleno anterior, cando trouxemos outra, no anterior ou no anterior, xa non recordo ben, cando trouxemos aquí outra moción sobre o sablazo de Sogama. Sogama acaba de meterlle un sablazo aos concellos neste ano 2024 e o fixo a mediados de ano por unha cuestión que todo o mundo entende e que é moi fácil e moi simple de entender, que é que houbo eleccións en febreiro e, polo tanto, hasta aí quietos parados todo o mundo, e a partir de que ganemos as eleccións, e as ganamos, como foi o caso, pois xa atracaremos literalmente aos veciños e ás veciñas de todos os concellos galegos. Isto foi neste ano 2024. Pero é que agora ven o 25, non? E o outro sablazo, o recontra sablazo que nos quere meter Sogama, que quero aclarar aquí para que nadie pense que Sogama é unha entelequia. Sogama está formado, é unha sociedade que está formada por dúas partes, pola Xunta e por Naturgy, que é a antigua Fenosa que nos sigue pasando os recibos da luz ao precio que nos los pasa. Sogama é a Xunta e é Fenosa. Pois ben, a Xunta máis Fenosa, que é Sogama, agora recuncan, verdad, para nos atracar de novo no 2025 e pasamos de un incremento do que tiñamos hasta a subida do 2024, que era de 68 euros a tonelada. Na primeira metade do 2024 pasamos a 108 euros, de 68 a tonelada a 108 que nos van a cobrar no 25. Incluso había máis de 100 concellos hasta ese momento que tiñan unha bonificación e incluso pagaban a tonelada máis barata que os 68, que a pagaban a 56. Pois ben, nese caso, de 56 a 108 euros a tonelada. Bueno, e os veciños e as veciñas de todo o país somos os que imos a pagar esta auténtica desfeita. E que di a Xunta? A Xunta, como sempre, en vez de poñerse do lado
dos cidadáns e das cidadáns galegas, o que fai é poñerse do lado que se pon sempre, que é das grandes empresas que explotan os nosos recursos naturais, neste caso non é un recurso natural, pero como se o fose, e que nos clavan cada vez máis. E se pon do lado de Naturgy. Entón, que di? Hai que buscar unha excusa para botarlle a culpa a alguén. Claro, porque como vamos a explicar este verdadeiro atraco? Bueno, pois entón discurren a excusa de que é un problema dun imposto que pon Pedro Sánchez, o goberno central. E nada máis lonxe da realidade, non? Nada máis lonxe da realidade. Resulta que hai unha directiva europea, pero non é deste ano, é anterior a este ano. Creo que a concelleira do PSOE xa falou da súa aprobación, que foi no ano 2018, donde esa directiva grava precisamente a incineración e grava o lixo que vai ao vertedoiro, que é fundamentalmente o que fai Sogama, porque Sogama nin recicla, nin reutiliza, nin separa biorresiduos, nin fai nada, queima todo. Que por riba deste auténtico atraco, os veciños e as veciñas aínda seguimos beneficiando a Naturgy, porque o combustible que obtén de queimar a nosa basura tamén lle repercute beneficiosamente nas súas contas. É un negocio redondo. É un negocio redondo para a Sogama, que é a Xunta e máis Naturgy. A conta de quen? Pois de todos os incautos e incautas que temos a mala sorte de que nos goberne o Partido Popular neste país. Ben, nós xa o dixemos da outra vez, cando presentamos a moción do sablazo do 24, agora esta é a do 25, nós sabemos, é público, non é porque o saibamos nós, que Sogama ten un desfase nas súas contas. Un desfase que non é menor, pero non é por culpa non é por culpa, do imposto que xa estaba posto desde o ano 2018 e que, por certo, nin siquiera o recauda Pedro Sánchez, nin siquiera o recauda o goberno do Estado, o recauda a Xunta. O sea, que son cartos que recauda a Xunta directamente. Ben, decíamos que, e vou rematando, señor alcalde, que Sogama ten un desfase económico bastante importante. Non deixedes, non perdades de vista, por favor, que Sogama é a Xunta e Naturgy. Ben, Sogama ten un desfase moi importante nas súas contas, que ben producido fundamentalmente porque se meteron a ampliar o complexo de Sogama con un investimento de casi 800 millóns de euros que lle adxudicaron basicamente a unha empresa amiga do Partido Popular, e resulta que eso, máis a subida do carburante, máis algunha cousa máis, agora din que é un imposto que puxo Pedro Sánchez e que lo tenemos que pagar todos e todas. Pois ben, nós non estamos de acordo con isto, vamos, non sei, facer todo o que estea na nosa man, dende logo, para impedir que a Xunta nos roube, literalmente que a Xunta nos roube, porque isto é un roubo, xa o califiquei antes de atraco e de sablazo. Entón, nós que... Vaya rematando, señora concelleira. Que propoñemos? Bueno, propoñemos un xiro total da política de residuos da Xunta de Galicia. Non se pode seguir. Europa impide que ninguén dos que estamos na Unión Europea sigamos pola vía da incineración e, polo tanto, o que hai que promover, e de aí o xiro que propoñemos é incentivar a recollida separada, a compostaxe dos biorresiduos, que é a bolsa de... bueno, agora non me sale a palabra... bueno, dos biorresiduos, e fomentar a reutilización e a reciclaxe. Eso por un lado, e en segundo lugar, que propoñemos o que propoñíamos, que a Xunta non pode perpetrar este atraco a man armada sin antes sentarse cos concellos, Cafegán, que é quen nos representa a todos e a todos, e aclarar este tema, porque isto supón no Concello da Pobra para o ano que ven máis de 140.000 euros que temos que pagar os veciños e as veciñas deste concello, e desestabiliza a economía xa moi débil, xa moi fraca, moi frouxa de moitos concellos do noso país. Por lo tanto, isto é o que propoñemos, entendemos que no fondo está de acordo ca do PSOE, e esa é a nosa proposta. Vale, moitas gracias, señora concelleira. Ten agora a palabra o señor concelleiro de VIX. Ben, boas tardes, gracias, señor alcalde. Bueno,
Primeiro vou falar da emenda. Esta emenda é, como se suele decir, é un exemplo de querer escurrir o bulto. Por que digo isto? Porque a mí faime moita gracia cando sale o presidente de Sogama, es candidato do Partido Popular de Pollo, tras perder 3 eleccións, pois viron que aí non facía nada, entonces, bueno, pois meteron en Sogama, ten boas amistades. E bueno, entonces que nos di? Nos di que como hai un imposto estatal, pois que eles vense agravados e polo tanto nos teñen que subir o canon aos concellos. O curioso é que Sogama, quen lle paga supuestamente este imposto, non é o Estado, é a Xunta. Polo tanto, a Xunta ingresa, teno nas contas, de feito do ano 24, 12 millóns por este imposto delegado, insisto, que non o cobra o Estado. O Estado o delegou a Xunta e a Xunta o xestiona como quere. Claro, aquí algún pode pensar que igual eu lle vou dar as gracias á Xunta polo anuncio de cubrir o 60% da subida. É dicir, pois non lle vou dar as gracias, e ademais vou explicar por qué. Porque se recauda 12 millóns por este imposto e dedica o 60% para cubrir parte deste canon, a Xunta, igual que na banca dun casino, pois sigue ganando 4,8 millóns. É dicir, a Xunta o que ten de bo é que nunca perde. É dicir, neste caso, poño unha parte, presumo de poñela, pero eu sigo ganando cartos. Cando non é isto, é o SAD, que tampouco paga íntegramente, polo tanto, yo cargo aos concellos. Cando non é isto, pois tampouco limpo a 305, que é a responsabilidade miña, ten que facer o concello cun coste de 30.000, e cando non é iso, ofrezo levar as depuradoras, pero depois te cargo un canon de 180.000. É dicir, a Xunta sempre gana. É dicir, a Xunta presume de eu baixo absolutamente todo, regalo bonos a tutiplén, pero claro, é que así fai no calquera, é que así son eu tamén conselleiro de Facenda da Xunta, a min que me fichen, porque así é moi fácil facer uns presupostos. Entonces, isto é un auténtico atraco. Que lle vai supoñer este concello? En números redondos, nós ahora viñamos soportando este concello, viñamos soportando un desfase entre o que custa o servicio e o que se ingresa polas tasas que pagan os veciños de 140.000 euros aproximadamente. Nós, por responsabilidade e por cumplimento da Lei de Tasas e Precios Públicos, de feito, teño que dicir que cando trouxemos a igualar o custe, que ahora mesmo está en 72 euros, por que? Porque a principio de ano foron 66, agora son 88, pero nós xa no presupuesto contemplamos a media, 72 euros tonelada. Creo que foi no pleno de setembro, por responsabilidade, igualamos o que é o custo ao ingreso, pero que agora a este concello valle supoñer, aínda con ese 60% miserento, valle supoñer que o custe pasa de 72 euros a tonelada a 91 euros a tonelada. É dicir, vamos a seguir tendo que soportar, se non se toma ningún tipo de medida, o mismo desfase que no seu momento acabo, señor alcalde, que quixamos cubrir. Polo tanto, esta emenda a min me parece, insisto, o de escurrir o bulto, a Xunta que asuma a súa responsabilidade, porque Sogama depende da Xunta, é unha empresa que o 51% da mesma é da Xunta de Galicia, por lo tanto que non nos veñan contando contos da lechera. Ten agora a palabra o señor portavoz de Nos Pobra. Ben, pois este é un conto que empezou fai moitos anos, empezou nos anos 90, cando as sociedades avanzadas empezaron a pensar, a plantexarse, bueno, algunhas se levaban moitos anos antes, que facer con residuos e como tratalos vendo o problema que xeraban nas sociedades. E hubo, pois, quen decidiu dirixirse cara a compostaxe e cara a reciclase e cara pois a xestión da economía circular e de poñer en valor o lixo, e hubo quen decidiu pois ir polo modelo de incineración, e por eso ahora chegamos a correr con moitísimas presas para poder poñer o quinto contenedor marrón, poder poñer a compostaxe, porque ahora nos obrigan desde a Unión Europea. Así pasou tamén neste concello. Digo, cando non estaba no goberno miraba con envexa, pois como outros concellos pois tiñan os seus sistemas de compostaxe individual, de compostaxe comunitario, e aquí na Pobra non se facía absolutamente nada. Ahora temos compostaxe individual e temos compostaxe comunitario, e reducimos o peso que mandamos para Sogama, que pagamos menos a Sogama por ese motivo, porque senón habría que pagalo. E, polo tanto, toda esa política errónea e equivocada de tantos anos, pois trae como consecuencia que ahora
veñen estas prisas, como isto de que aquel que poño o quinto contenedor lle facemos a rebaixa, sempre esa especie de chantaxes que a nos non nos gustan nada, que fai Sogama e a Xunta, vos baixamos o 10% se facedes tal. O que teñen que facer é solucionar, dar as oportunidades aos concellos para poder poñer o quinto contenedor sin empeñar o concello, sin ter que afrontar un gasto enorme. Xa nos gustaría que o noso concello fora o escollido para poñer a planta de bioresiduos. Curiosamente foi Vilanova, non? Que bueno, xa todos sabemos quen goberna en Vilanova, ali o teñen bastante máis doado, porque esa é outra. O modo de distribuir as plantas de bioresiduos, pois había que estudiar un pouco e ver se é máis a caída ou responde a outros criterios como ten feito moitas veces o Partido Popular cando goberna, non? As baronías famosas e que pesan máis que calquer outro criterio técnico ou racional. En todo caso, centrándonos nas dúas mocións, a nós hai un punto que nos vale suficientemente nas dúas, que os 6 do PSOE, non sei cal é o terceiro, creo que era do BNG, que a constitución desa Comisión de Traballo entre Sogama, Consello de Medio Ambiente, Facenda e a FEGAN, onde estén os municipios, onde este a xente que leva o goberno dos concellos, para que podas poñer directamente cales son os problemas e as dificultades cas que nos atopamos para facer fronte á situación, porque, por exemplo, nós temos un contrato vixente con unha empresa que vai haber que renovar pronto, pero claro, facer fronte ao quinto contenedor pois supón un gasto maiores que non podes licitar, bueno, que tens que licitar, pero unha complicación que non se pode facer inmediatamente. Cada concello está no seu tempo e algúns pois deben entrar moi ben e outros pois terán que buscarse a vida como podan para poder instalar ese quinto contenedor que, bueno, evidentemente onde está instalado non está no 100% de Galicia ni moitísimo menos e os concellos que o teñen non están no 100% da poboación ni moitísimo menos. Pois é onde teñen que poñer énfasis e esforzarse dentro da Xunta de Galicia, non só porque exixen desde Europa, sino porque o mellor para o medio ambiente, para o noso patrimonio natural e para a sociedade no seu conxunto e para o planeta. Vamos a votar favorablemente as dúas mocións e en contra da emenda. Moitas grazas. Bueno, antes esquecime de darlle a palabra ao PP para que presentara a emenda, así que agora van a presentar a emenda e a continuación tamén teñen a palabra pois cando queira o portavoz do PP. Bueno, buenas noches. Bueno, yo entiendo que es un tema complejo, complicado y sobre todo difícil. Es un tema económico que tiene una repercusión para todos y cada uno de los vecinos, pero eso no quita que realmente haya que ser responsables con la realidad y saber distinguir lo que es eso, la realidad. Nos encontramos ante un cambio económico significativo en la gestión de los residuos sólidos urbanos por una modificación normativa. Punto. Ustedes lo aprovechan, como lo hacen siempre, pues para cuestionar el modelo de gestión, el nivel de explotación, hasta la implantación de la situación de los puntos de reciclaje y lo metemos todo y lo que generamos es una duda hasta de los técnicos que determinan, es decir, la situación de las instalaciones y que todo tiene un trasfondo político, de amiguismo, incluso económico. Fíjese que, escuchándoles a ustedes, en un momento dado nos dicen que se pierde dinero, en otro que se gana dinero, en otro que hay un interés económico, en otro que el modelo es totalmente trasnochado y tal. Bueno, la realidad es que la situación en la que nos encontramos y la modificación que vamos a sufrir está ocasionada por una implantación legislativa de una transposición europea que implica un incremento de coste. Eso es una decisión política. La mayoría de los países de la Comunidad Económica Europea no han hecho todavía esa transposición. Fíjese, Alemania, gobernada por una coalición donde quien forma parte de ella es el grupo de los verdes, que es incluso el que tiene, no entiendo, más implicación o más fuerza en toda la Comunidad Económica Europea, no la ha transpuesto todavía. Por algo será. Yo no digo que esté mejor o esté peor. Lo que sí es cierto es que quien cambia la norma para que haya que poner ese impuesto es el Gobierno de España, en que están todos ustedes. Lo hacen ahora, podían hacerlo más tarde, pero es su decisión libre, es su decisión libre para hacerla. Nos dicen que el modelo de... Por eso nosotros, nuestra enmienda, que era lo que iba realmente, y lo que solicitamos es que, oye, tomar el acuerdo de solicitar al Gobierno de España que se elimine la implantación de la ley, que se prorrogue su instalación, y que realmente se recupere la subvención, el convenio que existía de apoyo a la implantación de la planta de Cerceda, lo que arbitrariamente
han disminuido su aportación y su ayuda a la misma, con lo que también tiene un coste económico, y sobre todo también el impuesto estatal a la producción eléctrica que quieren volver a modificar. Todos esos parámetros cuestan dinero. Lo que curioso en su caso es que primero hacen de pirómanos y después vienen de bomberos. Si ustedes hacen el cambio de la normativa, la ley tiene obligado cumplimiento. Si ustedes quieren que después las administraciones no los cumplan, pues es curioso cuando ustedes están gobernando. Miren, esto es lo que hay. Por eso nosotros vamos al origen del problema, que es solicitar que se cambie la normativa y que se deroguen esas leyes que suponen un incremento de coste que hay que asumir y que alguien tiene que asumir. Ustedes después dicen que, oye, quien tiene que asumirlo es la Xunta, y la Xunta pues gestionará, subvenciona el 60%, a ustedes le parece poco, a otros le parecerá mucho. No, a cada uno le parecerá mucho, el que le parecerá poco, pero cada uno tiene que hacer su función, su trabajo. Pero la realidad es que si ustedes no hubieran aprobado esa tasa no existiría y las condiciones serían las mismas. En cuanto al modelo, yo sé que, oiga, ustedes tienen otro modelo, buscan otra dinámica, pero la realidad es que a día de hoy el coste de Sogama a los vecinos de toda Galicia es el menor coste de todas las comunidades autónomas de España. Es el modelo más barato, gustará o no gustará, Es decir, yo no digo que, oiga, que no haya que ser a veces ecológicamente responsables y que eso tiene un coste económico y tenemos que estar dispuestos a asumir. Hablamos del contenedor marrón. Creo que la normativa estaba que tenía que estar instalado en el 2023 y por eso este ayuntamiento, como entre otros, le dio la subvención del 15%. 15%, que según los números que nos dice el concejal de Hacienda, pues oye, es una cantidad significativa que nos daría para, no digo que implantar todos los contenedores marrones, pero sí que haber implantado alguno. Lo curioso es que nos adhiramos al convenio para tener una rebaja del 15% y lo curioso es que no hayamos hecho la implantación correspondiente cuando esto ya tiene que estar listo en el 2023. Pero claro, eso ya es cosa de otros. Entiendo que ustedes han ido al compostaje, como bien decía usted, particular y colectivo, y a lo mejor hoy se contentan con eso, pero no critiquen lo que ustedes no han hecho. Y cuando le han dado, no de forma directa, pero sin indirecta, un descuento para hacerlo. Pero bueno, yo vuelvo a decir, nosotros nos vamos a centrar en el problema que es el coste. Entendemos que el coste parte de eso, de una implicación y sobre todo de una aplicación de una normativa que no tendría por qué generarse, independientemente de que estemos de acuerdo o no, o discrepemos o nos guste más el modelo de gestión, si privada, si pública, si participada, si Sogama pierde, si Sogama gana. Yo creo que el origen del problema es el que es y por eso es el que nosotros planteamos que es el que se debe solucionar. La eliminación del impuesto estatal sobre los vertidos de incineración, el cambiar la orden ministerial que elimina la retribución que recibía Sogama por la planta termoeléctrica de Cerceda y el cambio o modificación del impuesto estatal de producción energética. Ustedes, como todos, somos libres de decidir si ustedes creen que el problema es quien tiene que aplicar la normativa o si el problema es quien ha hecho la normativa. En su mano está tomar la decisión que quieran y tal. Y nada más aprobarán. Non sei se quer expoñer a emenda que non se puxo, bueno, non fai falta, non? Yo creo que todos, vale. Decir, eso. Pois ten agora a palabra entonces a señora concelleira do PSOE. Ben, pois a pesar de ser certo o sobrecusto que supón o pago do novo imposto estatal, Sogama prevé seguir obtendo beneficios anuais por un valor de 300.000 euros ao ano, inferior aos que viñan obtendo, pero claro, estamos a falar dunha entidade semipública, presumiblemente sen ánimo de lucro. O imposto que vostedes teñen que pagar non é un tipo impositivo creado polo malvado Pedro Sánchez para prexudicar a Galicia, como pretenden vender vostedes, senón que é un imposto derivado dunha directiva europea do ano 2018, transposta á legislación estatal na Lei de Residuos do ano 2022, que grava fórmulas de xestión de residuos que non son recomendables medioambientalmente falando e que xa se aplican na maioría dos países europeos. Por outra banda, a recadación deste imposto, como xa dixeron aos meus compañeiros e compañeiras, está cedida á Xunta pola Lei 36/22 do 27 de decembro, que modifica a lei que xestiona o réxime de cesión de tributos do Estado á Comunidade Autónoma de Galicia. Polo tanto, serán as arcas galegas as que se beneficiarán destes 9 millóns de euros recadados no novo imposto. Os socialistas galegos preguntámonos que vai facer a Xunta co diñeiro recaudado. Por que non o destina a compensar os sobrecustos de Sogama e así non estafar
estafar aos concellos, tendo en conta que tamén xa se dixo aquí, e partindo de que Sogama é unha sociedade mixta, a Xunta ten o 51% e Naturgy o 49%, compre afirmar que a única perxudicada das accionistas de Sogama é Naturgy e non a Xunta, cuxas pérdidas recupera coa recadación do imposto. Poderíamos afirmar con isto que a Xunta prioriza o enriquecemento dunha empresa privada como Naturgy fronte ao empobrecemento dos concellos, polo tanto, dos seus veciños. Pois seguramente. No canto de aprobar incentivos e axudas económicas aos concellos para a implantación do contedor marrón ou formas análogas de xestión dos residuos orgánicos, o Goberno da Xunta castiga aos concellos que xa o levaban facendo. O sea que, bueno, fixeron un esforzo para cumprir as exixencias medioambientais, pero a Xunta, aínda por encima, tamén os castiga. Polo tanto, dende o Grupo Socialista pedimoslle que rectifiquen nese goberno da Xunta ao cal todos vostedes forman parte, como se nós formamos parte do Estado, vos tamén formades parte da Xunta de Galicia. Entonces pedimoslle, por favor, que rectifiquen esta decisión e que comecen a tomarse a política de xestión de residuos en serio, porque vamos tarde e non imos cumprir cos obxectivos que nos marca Europa, o que nos vai custar sancións millonarias. E esas sancións as pagaremos todos, os nosos veciños e as nosas veciñas, e todos nós. E estes recibos que seguramente teñamos que aumentar, todo isto é por culpa da Xunta, por moito que vostedes lle queiran botar a culpa ao Goberno do Estado, porque non é verdad que é un imposto do Estado, pero o recauda a Xunta de Galicia. E iso ten que quedar moi claro ante a cidadanía, porque as arcas da Xunta son as que se benefician, e a Xunta non é capaz de pensar nos veciños e nas veciñas, nos galegos e nas galegas, para axudar a que eses recibos non teñan que aumentar. Polo tanto, sí que vou a votar en contra da emenda que presenta o Partido Popular e a favor e estou totalmente de acordo ca moción do BNG. Moitas gracias. Pois ten agora a palabra a señora portavoz do BNG. Grazas, señor alcalde. Hai unha cousa que non entendín moi ben, que non sei como o Partido Popular renunciou a defender a emenda ou que entende o Partido Popular que implícitamente ca intervención que tuvo o señor portavoz xa estaba defendida a emenda. Pero eu quero poñer os puntos sobre así, señor Durán, porque vostede dixo que vostedes, o Partido Popular, van á orixe do problema. E dixo algo así, non tomei exactamente nota, non quero tergiversar as súas palabras, pero vostede dixo algo así como que non se aplica a lei ou a normativa non tiña por que xerarse, non? Algo así. Claro, pero que resulta que un lee a súa emenda e non di nada deso. Non di nada deso. Esta emenda é exactamente unha moción que o Partido Popular levou ante o Parlamento Galego e que evidentemente o Bloque Nacionalista Galego votou en contra. Saben por qué? Porque o que propón é unha ilegalidade. É unha ilegalidade. Propón literalmente nada de ir al origen e non sei que máis que dixo usted. Non. Propón exixir ao Goberno Central que suprima todos, poñen vostedes aquí, os impostos que gravan as actividades de tratamento de residuos. Oiga, é que isto é ilegal. Como todos os impostos? Que se suprima todo. Bueno, e logo no segundo punto xa, en fin, exixir ao Goberno Central que recupere a retribución ao investimento da planta termoeléctrica de Sogama. É dicir, a Sogama hai que seguila mantendo, Sogama, Xunta máis Naturgy, sexa como sexa, a conta de quen sexa, que iso é, efectivamente, o que pretende o Partido Popular. Bueno, evidentemente, señor Durán, xa lle digo que estamos en contra, radicalmente en contra desta enmenda, porque incita a que os grupos políticos promovamos ou votemos unha absoluta ilegalidade. Segunda cuestión, dixo aí o señor Durán que vostedes, referíndose a todos, por certo, señor Durán, unha matización, nós non formamos parte do goberno do Estado, nin aspiramos a formar parte do goberno do Estado, nin a gobernar o Estado. Nós temos un país, temos un goberno galego e iso é ao que aspiramos. Primeira matización. E di vostede
que todos os que estamos aquí, da igual, metemos a todos no mesmo saco, que primeiro facemos de pirómanos e logo facemos de bombeiros. Mire, a min, se hai algo que me pareza mal é a hipocresía, non? En todos os ámbitos da vida, e na política tamén. E resulta que vostedes, se ven unha norma europea, que padecemos aquí todos os anos, que di que o ano pasado se podían pescar 11.000 toneladas de sardiña. Este ano se poden pescar 8.000, vostedes din si guana que buena es la Unión Europea. Pero se a Unión Europea nos di, oiga, desde o ano 18, e estamos no 24, se a Unión Europea, que por certo, é que hai que facer estes matices, a Unión Europea non é un ente abstracto, quen ten a maioría agora, despois das eleccións europeas e antes tamén no propio Parlamento Europeo, o Partido Popular Europeo. É que a ver se nos goberna, a ver se pensamos que nos goberna unha cousa abstrata. Non, quen ten a maioría na Unión Europea son vostedes, o Partido Popular. Ese é o que establece determinadas normas que o Partido Popular de Europa vota a favor e o Partido Popular da Pobra venga a votar en contra. Oiga, hai que ser coherentes, polo menos nesta vida hai que ser coherentes. Ben, e remato, señor alcalde. Bueno, si establece o da sardiña, la Unión Europea é malísima. Pero si establece a Directiva Europea de Residuos, donde di que hai que empezar a eliminar o tema da incineración e hai que empezar a eliminar o tema de levar os residuos ao vertedoiro, que é o que fai Sogama, porque Sogama non recicla, pois entón resulta que o Partido Popular da Pobra di que mala é a Unión Europea, non? Que mala. Non, é que aquí hai un ben superior que é a protección do medio ambiente, que non sei se se dá conta vostede, señor Durán, que estamos en un momento de cambio climático e que nos estamos cargando directamente o planeta. Isto o din todos os científicos, non o di o BNG. Entón, por favor, vai rematando. Remato, señor alcalde. Entón, eu xo dixen antes, creo que con bastante claridade. Sogama é un modelo absolutamente obsoleto porque se tende a eliminar a incineración e Sogama o que quere é a incineración porque produce beneficios a Naturgy, señores e señoras. Seamos claros. A propia Xunta tiña un plan de residuos que era o plan 2010-2022 que escribeu ali unha chea de cousas a respecto de todo canto iba a facer para reciclar e reutilizar e non cumpleu nada e agora nos atopamos en esta situación e a situación ten unha frase: estafa absoluta por parte da Xunta de Galiza aos cidadáns galegos e ás cidadáns galegas para seguir mantendo un sistema que xa é pasado, non é futuro, e para seguir mantendo os beneficios de Naturgy. Mais nada. Vale, moitas gracias. Ten agora a palabra o señor concelleiro de Vips. Sí, gracias, señor alcalde. Bueno, falaba o señor Durán, gustalle moito esta palabra, a verdade é que a usa moi frecuentemente nestes plenos, que es la realidad es la que es. Eu voulle decir cal é a realidad cual es. A realidad é que cando o presidente de Sogama anuncia que o vai a subir, poñendo excusa, como lle dixen antes, o imposto estatal, que, por cierto, Sogama yo paga a Xunta, volvo a recalcar, non yo paga o Estado, a diferencia foi que todos os concellos que non foron do cor azul saliron a protestar públicamente e os do cor azul non protestaron públicamente, pero seguro que o teléfono roxo do presidente sonou unha barbaridade. De aí que, bueno, magnánimamente para acalar un pouco todas esas críticas internas, porque eu sei de algún alcalde que traballín en sitios onde ainda sigue sendo alcaldesa, neste caso, alguén do PP chamou bastante mosqueada porque lle iba a supoñer un quebranto nas contas municipais. E la realidad es la que es, nos anuncia que magnánimamente van a compensar os concellos. Aínda non saben nin siquiera de que maneira, espero que non sea retraendo aínda máis o Fondo de Cooperación Local, que leva estancado un montón de anos. Nós recibimos 30.000 euros mensuales deste fondo, leva sin subir, bueno, pois non o sei, creo que algún funcionario nesta casa aínda nin siquiera estaba traballando, o sea que entonces esta é a realidad, señor Durán. A realidad é esta, a realidad é que se quere meter un sablazo aos concellos simplemente para que unha entidade, Sogama e a Xunta, sigan ganando para poder seguir facendo os anuncios, bueno, magnánimos que sempre se fan. Esta é a única realidad. É dicir, eu sei perfectamente, porque, bueno, xa lle digo, teño bastantes amistades, que alcaldes do PP chamaron ao teléfono rojo de presidencia e le dixeron, a ver que hacéis,
porque nos vais a crear un perjuicio. E claro, bueno, si tamén digo, posiblemente, se o PP non tuvera ninguna alcaldía, non hai este 60%, nin de coña, vamos, ni de coña, ni en sueños, nos comíamos todos la subida. De todas formas, decía usted, es decisión política, sí, é unha decisión política, é o 60%, pero se a Xunta en vez de estes 12 que recaudo destina exclusivamente a compensar a subida, queda no que estaba, 72 euros tonelada. É dicir, é simplemente unha decisión política, pero como dixen antes, claro, non é o mismo de 12 ganar 4,8, ainda que compense 7,2, que, claro, bueno, que perder exactamente os 12. Entonces, esta é a realidade, xa que permítame que lle use a palabra e a copie, pero esta é a única realidade que hai neste caso. Eu vou votar en contra da emenda e, bueno, eu entendo a súa postura, sei que é complicada nun punto como este, sei que lle mandarían o argumentario de arriba e a usted tocalle defendela, por suposto, tocalle defender a administración do seu mismo cor, pero, bueno, póñase neste caso bueno, na pel dos veciños, usted tamén é veciño, usted vai se ver prexudicado. É dicir, por esta subida impositiva que Sogama nos quere meter por xestionarnos os residuos. Entonces, bueno, eu penso que neste caso non debería nin siquiera haber discusión entre os grupos que aquí defendemos os veciños, estar todos pois unidos. Ainda que usted vaya en contra, neste caso, do seu partido, non lle vai a pasar nada, señor Durán, non se preocupe, que non creo que teña consecuencias. Xa teñen feito algúns e non pasa absolutamente nada. En principio, pois nada máis. Vou votar a favor das dúas mocións e en contra da emenda. Moitas gracias. Ten agora a palabra o señor concelleiro portavoz de Nos Pobra. Ben, moi brevemente. Mire, ese tipo de axudas que dá, eu hasta non vou a decir que estén malintencionadas ou seguramente ten boa intención, pero ao final para os concellos é un traballo, unha carga e difícil de xestionar moitas veces. E se fan a posteriori, é dicir, tens que aprobar a modificación na ordenanza, tens que facer a rebaixa e a continuación tens que facer o que te piden, e se non o faz, por o motivo que sexa non podes facelo, te quedas sin a rebaixa cando xa fixas a rebaixa aos veciños. Era mellor outro tipo de axudas, eu creo que máis directas e que facilitaran a xestión por parte dos concellos, porque desde a administración da Xunta moitas veces pensan que aquí nos sobra o tempo e temos poucos expedientes que afrontar, e non é así, estamos bastante máis sobrecargados, penso eu. Nunca estive na administración, bueno, algo estive na administración da Xunta cando traballei no Centro de Formación e Recursos do Profesorado, e ali o ritmo de traballo é bastante diferente do que se dá nun concello, e os números de expedientes son bastante máis levadeiros a maior parte do ano. Por iso teño a veces unha concepción de que aquí podemos facer fronte a todo, e outro expediente máis, e outra subvención máis, e outra xestión máis, que ao final nos dan moitísimo traballo. E sobre o que falaba claro, económicamente, eu non sei realmente se Sogama é a mellor de toda España, pero evidentemente obviamos os custes medioambientais. Claro, Sogama, co que contamina, que teñen, eu recordo de estar ali visita e preguntarle por as dioxinas e me decían que non producían. E despois resulta que teñen unha torre de 300 metros de alto con un detector de dioxinas ao final. É dicir, efectivamente sí que as producen, a maior parte van a caer nas illas británicas, as que producen neutral non veñen a caer a nós, e así vai o planeta. En todo caso, non se teñen en conta os custes medioambientais e deberían terse para decidirse por unha alternativa que é a que ahora nos obriga a Unión Europea, que a compostase, que a reutilización e a economía circular, e que os residuos se deben de poñer en valor. Moitas grazas. É agora o turno do Partido Popular. Ten a palabra o concelleiro. Bueno, yo... Concelleiro portavoz. En primer lugar, yo no he dicho que se incumpla la normativa, Nosotros lo que pedimos es que se suprima. Nosotros no decimos que sea ilegal. Es decir, suprimir una ley es igual que aprobarla. Es totalmente legal si hay voluntad para hacerlo. No es legal. Mire, en la enmienda lo que dice en el punto número 1 es exigir al gobierno central que dé marcha atrás y suprima todos los impuestos. ¿Suprimir? Suprimir es eliminar. Impostos, non a lei. No, pero sí. Sí, pero se puede suprimir un impuesto. Pero impuestos se suprimen. Ustedes no han suprimido impuestos. No, es suprimir impuestos. Yo no estoy diciendo que se incumpla nada, Yo estoy diciendo que se suprima. Y las cosas se suprimen con acuerdos en el ámbito necesario. Pues eso es legal hacerlo, Y usted me acusa, perdón, y es que usted me acusó de que proponemos algo que es ilegal. Y no es cierto. Nada más. Pero suprimir un impuesto no es ilegal. Nada más. Bueno, cuando dialogamos nosotros no se puede, pero yo no tengo ningún problema, Pero non lle pregunte logo si está dialogando con... Vale,
Yo estoy en mi turno de palabra. Bien, eso en cuanto a eso. Nos hablan ustedes de la FEGAM. Mire, cuando el gobierno decidió hacer la transposición de la normativa, que puede decidir el plazo como decidieron todos los gobiernos, y la mayoría de los gobiernos de Europa y los vecinos no lo han hecho todavía. Yo no digo que no sea legal y que tengan que hacerlo, pero el momento los coge quien quiere, ¿eh? Y la aplicación de la ley la pone quien quiere, y en este momento la pone quien gobierna en nuestro país, para bien o para mal. Y son los que establecen lo que hay que hacer, el momento que hay que hacerlo y las consecuencias que ello tiene. Cuando se publicó, cuando el gobierno publicó y hizo tal, hubo un pedido de exposiciones públicas, la Junta se comunicó con la FEGAM para hacer una alegación conjunta. Y la FEGAM, ¿sabe qué hizo? Ni contestó. Entonces, oiga, yo entiendo que todo está muy bien, pero lo que no podemos es, cuando nos interesa es una cosa y cuando no nos interesa la contraria. Aquí estamos hablando de un tema económico con una trascendencia para todos y cada uno de los vecinos, sin duda, pero consecuencia de quién es quien aprueba la normativa para integrar en nuestra normativa, nuestra normativa. Sí. No. Oiga, en la Comunidad Económica Europea quien gobierna es una coalición de los conservadores, los liberales y los socialistas. No sé si usted tampoco no lo sabe. Oiga, pero es una coalición. También el presidente de nuestro ayuntamiento cobra y usted es del BNG. Pues es el mismo ejemplo, oiga, pero quien gobierna es una coalición de conservadores. Señora concelleira do BNG, despois terá usted a palabra, por favor. Deixe de rematar. En cuanto a la bonificación, si se hace, pues porque se hace por amiguismo, porque tal, entiendo que cualquier alcalde habrá llamado al asunto de quien tiene tal, tratando de interesarse incluso de tratar de que la subida o el porcentaje sea lo menos posible. Pero si se escucha a los ayuntamientos, si se hace una rebaja, malo. Si no se hace, peor. Pues claro, es el Partido Popular y parece que el Partido Popular todo lo que hace siempre tiene un trasfondo oscuro. Nos hablan de que, claro, cobran los impuestos. No sé, también ustedes cobran, me parece que la contribución, el rodaje, y también podemos regalárselo a los vecinos. Es decir, oiga, pero una administración es responsable, y tiene que ser responsable. Lo que no puede es no hacer su función. Si ustedes quieren también, oiga, son ustedes libres mañana establecer una bonificación sobre los impuestos que ustedes recaudan, aunque normativamente está impuesta por otra administración distinta. En cuanto al modelo, volvemos al mismo tema. Yo creo que, es decir, siempre estamos con... Si quieren cambiar de modelo, oiga, me supongo que ustedes han gobernado en coalición los socialistas con el BNG en su momento durante un periodo en la Junta y tuvieron la oportunidad o no lo sé, o no nos dio tiempo de cambiar el modelo. Si ustedes quieren, eso creo que vence, no sé el tiempo que queda, pero el contrato que tiene el Ayuntamiento de la Pobla y pueden, oye, adherirse a la Mancomunidad de Barbanzo o Nostián, pero lo que sí es cierto es que, oye, a día de hoy, lo que es el 2019, el 2025, la tonelada de basura en Sogama costará 119 euros, y en Serra de Barbanza cuesta 150 hoy, sin la subida. No sé, si el tema es económico, es económico. Si el tema es medioambiental, es medioambiental. Si el tema es, oiga, el modelo es el modelo, pero lo que no podemos es, ni debemos es mezclarlo todo. La realidad es que hoy es un tema económico por una situación sobrevenida donde quien toma la decisión es quien la toma. Y los demás actores, pues les toca tratar de gestionar eso de la mejor manera posible. Que si a ustedes no les parece bien el 60, que quieren el 100%, no lo sé. Si el 60, si se hace el 60... Vaya rematando, por favor, señor concejal. Si la implantación... Esto es cuestionarlo todo. Y creo que el único tema es el coste económico para los vecinos. Y viene de dónde viene. De un acuerdo del Gobierno de España. Nada más. Moitas gracias. Bueno, vamos a rematar nos dous turnos seguintes. Primeiro ten a palabra a concelleira do PSDG. Bueno, pues sí, para rematar, ven de donde ven, evidentemente, ven de quen recauda e ven de quen o cobra, que é a Xunta de Galicia. E mire, a mí me dá un pouco igual xa todo o que dixo, porque si temos que ir punto por punto desmontando todas as mentiras que din, en fin, a mí o que máis me interesa é que non se teña que subir os recibos dos veciños e as veciñas, independientemente xa de quen este gobernando, porque de verdad que eso creo que debe de ser no que temos que estar de acordo, e é o que vai a pasar, por desgracia. E vostede di, entón, vos tamén sacade impostos. Os impostos non estamos pedindo que saquen
os impostos. Estamos pedindo que a Xunta non aplique esa subida tan importante como é esa diferencia que quer facer. E, home, non volva a vostede ao goberno do Partido Socialista e do BNG porque levan gobernando na Xunta de Galicia 15 anos. Se temos que seguir falando da política que se fixo, bueno, pois a mellor é que o fixeron bastante ben frente a estes 15 anos que non é capaz a Xunta de achegarse nin o máis mínimo aos veciños e as veciñas, nin o máis mínimo ás galegas e aos galegos. Eu, para rematar, decir que solicitamos a paralización inmediata, e vou repetir o mismo, aunque xo tiña escrito, do sablazo, nunca mellor dito, de Sogama, e instar a Xunta a comenzar a apostar con investimentos, con actuacións reais, por modelos alternativos de xestión dos residuos máis enfocados á reciclaxe e á economía circular. Nos esta moción que presentamos o facemos porque, bueno, creemos que constituye un acto de defensa da cidadá que, visto esta subida que nos vai a facer a Xunta de Galicia, creo que é o que temos que facer como políticos para defender os intereses dos nosos veciños e veciñas, porque realmente somos todos perjudicados aquí, non son os colores políticos. Por a miña parte, nada máis. Moitas gracias. Vai a rematar entón agora o turno de intervencións a señora concelleira do BNG. Nada, tamén para rematar, penso que está bastante debatido, pero quitar o mellor 2 ou 3 conclusións, non? A primeira, evidentemente, é que o Partido Popular da Pobra do Caramiñal e o Partido Popular de todos os lados deste país no que estamos opta por gravar aos veciños, no caso do Concello da Pobra, con máis de 140.000 euros para o ano 2025, que temos que pagar dos nosos bolsillos, dos nosos, tamén dos seus, opta por iso, opta por eso e opta, evidentemente, por seguir beneficiando a Naturgy, que é a empresa favorita del Partido Popular, aparte de outras que agora veñen novas de outros lados, como a Altri e demais, non? Ben, esta é unha opción, e eu non concordo ca señora concelleira do PSOE dicindo que isto non é unha cuestión de colores políticos. Claro que é unha cuestión de colores políticos, e do que pensa e de como actúa cada quen. E o Partido Popular prefire embaucar a xente dicíndolle, bueno, vale, vou vos a cobrar todo isto que vos teño que cobrar, pero vou vos a bonificar un 60%. Hai outra conclusión aquí, señor Durán. O Partido Popular en ningún momento falou cos concellos. Falou con algúns concellos do propio Partido Popular, pero quen nos representa a todos os concellos é a FEGAN. E a Xunta de Galiza non falou ca FEGAN. Non falou ca FEGAN. Esa é a segunda conclusión. E a terceira e máis importante. É evidente que hai unha normativa que está imposta en Europa que nos pode parecer millor ou peor, pero que é a vía. É a vía de ir cara a un modelo de futuro, abandonar o modelo de pasado que é a incineración, que é o verquido en vertedoiro, e temos que empezar, mal que nos pese, porque nadie está acostumbrado, pero tamén haberá que facer campañas, temos que empezar a dar un xiro a esta política de residuos, e iso vai a redundar beneficiosamente tanto económica como medioambientalmente como tamén socialmente, e o Partido Popular está indo totalmente en contra. Máis nada. Moitas grazas. Pois vamos a proceder ás votacións. Primeiro vamos a votar a moción de emenda que propón o PP. Votos a inclusión de emenda que propón o PP. Votos a favor? Votos en contra? Pois queda... Van votar agora para separar as dúas mocións. Na primeira e logo na segunda. Bueno, non se aproba por 7 votos a favor e 6 votos a favor e 7 en contra. Agora, entón, votamos a moción do Grupo Municipal do PSDG. Votos a favor? Votos en contra? Queda aprobada por 7 votos a favor e 6 en contra.
procedemos agora á votación da moción do Grupo Municipal do BNG. Votos a favor? Ahora emenda. Outra vez. Perdón, sí. Pois vamos a proceder a votar de novo a inclusión da emenda do Grupo Popular. Votos a favor? Votos en contra? Queda entonces anulada a inclusión desta emenda. Por último, vamos a proceder a votar a moción do Grupo Municipal do BNG. Votos a favor? Votos en contra? Queda aprobada por 7 votos a favor e 6 en contra. Pasamos, bueno, non sei... vamos a descansar 10 minutos, pero 10 minutos sustiños, vale?
Imos a continuar. Pasamos agora ao punto número 7, moción do Grupo Municipal do PP relativa á continuación da regeneración da Praia dos Areos. Ten a palabra o señor portavoz do PP. Bueno, tenemos de nuevo una moción donde entendemos que la zona de la playa de los Arenales, donde estaban las antiguas concesiones comerciales, es la más utilizada y la que tiene más desarrollo y potencial de nuestro municipio, y lo que volvemos a plantear, como ya hemos hecho en otras ocasiones, es que recuperar ese espacio natural como estaba hace más de 100 años en su origen, uniéndolo a la regeneración que se realizó en su momento de la zona de la Junqueira y convirtiendo ese espacio y ese entorno en un espacio singular y consiguiendo realmente que el casco urbano de nuestro municipio tuviera una zona totalmente natural como estaba en su origen y con una zona dunar y la vegetación propia y de su momento, y eliminar ya no digo las antiguas, bueno, más que antiguas infraestructuras, los muros que quedan con el consiguiente peligro que tienen cada día, ya que durante estos años no se ha hecho nada, o si se ha hecho no ha sido suficiente para mantenerlo en un estado adecuado para garantizar la seguridad de los viandantes, porque los días que hay, un viento considerable, incluso siempre hay alguna teja caída en el suelo. Por eso lo que volvemos a proponer es continuar la fase 2, tal como estaba planificando en su momento, recuperar todo ese entorno, eliminar la carretera y la acera que está en la zona de la playa, ampliar lo que es la zona de la playa, la zona dunar, y unirlo con la antigua regeneración de la zona de la Xunqueira. Moitas gracias. Ten a palabra o señor concelleiro de Vips. Ben, boas noites de novo, gracias señor alcalde. Bueno, primeiro vou anunciar o meu voto en contra, primeiro porque nós xa estamos traballando neste tema, de feito yo dirá a miña compañera Patricia o alcalde, os trámites xa feitos, de feito hasta creo que igual pois anuncian algo que pode ser incluso do seu interese, xa lle vai a contestar a emenda, a moción, pero bueno, sí que me gustaría comentar, salíndome un pouco do punto, se non o alcalde que me pare, no pleno anterior traíamos aquí un recurso de reposición por un defecto de forma. Eu tamén quero indicar que cando veñan mocións deste tipo eu vou presentar un escrito para que non se admitan como moción, porque isto é un robo, é dicir, o artigo 97 do Real Decreto 2568/86 do 28 de noviembre dos ruegos di o seguinte: proposta de actuación dirixida a algún órgano de goberno. Continuar ca fase de regeneración medioambiental de Xunqueira recuperando antigo, isto é un robo, non é unha moción. Entonces simplemente apuntar eso. Eu vou votar en contra. Moitas gracias. Ten a palabra agora a concelleira do PSDG. Bueno, ben, pois como xa adiantaba o noso compañeiro de VIP, pois é verdad que o Concello pois xa está traballando xunto co Estado conxuntamente neste proxecto, non? Hai un tempo xa que se licitou o proxecto, que saleu a licitación e xa se está realizando. De feito, xa está prácticamente listo, solamente que agora pois están cas últimas fases de melloras do proxecto para que a partida orzamentaria que leve pois sexa máis adecuada para que non teñamos sorpresas nun proxecto tan grande como vai a ser e tan importante como vai a ser este, pois a verdade é que necesita ser estudiado, pero como xa vos digo, levamos todo este ano xa traballando con esta idea, e este goberno pois está a disposición de leválo a cabo, e polo tanto un pouco pois na liña que decía o meu compañeiro, creemos que esta é unha moción que é un rogo máis que unha moción, por iso tamén vamos a votar en contra. Moitas gracias. Ten agora a palabra a señora concelleira do NG. Gracias, señor alcalde. Señor Durán, nós co fondo da moción efectivamente podemos estar de acordo, non? Todos, hai tempo que o vimos dicindo, ademais, todos podemos estar de acordo en recuperar toda esa zona medioambientalmente, efectivamente, e darlle un uso pois máis razonable e incluso, bueno, evitar problemas que poidan vir maiores a respecto das edificacións que hoxe están ali. Pero, bueno, vostede sabe que este tipo de actuacións, bueno, se acabamos de falar con que 140.000 euros que nos vai cargar a Xunta para o ano de Sogama nos poden facer un burato ben grande nas contas do Concello, imagínese o que sería asumir unha obra destas características. E digo polo seguinte, non?
porque pode parecer baladí que non son importantes as palabras, pero as palabras son importantes, sobre todo cando vamos a votar sobre o que din esas palabras. Claro, traer aquí unha moción que di textualmente isto que teríamos que votar: continuar coa fase 2 da rexeneración medioambiental, recuperando, Claro, continuar, se vostedes poñen instar ou dirixirse ás administracións competentes, que sabe vostede perfectamente que non é o Concello a administración competente, bueno, pois podíamos debater de outra cousa e podíamos votar outra cousa, pero que continuar coa fase 2 a maiores de que xa acabamos de decir por boca da voceira socialista que estamos neso, pero en todo caso, unha vez que estea feito o proxecto, haberá que ver onde están os cartos para levar a cabo ese proxecto. Primeiro, haberá que ver se estamos de acordo co proxecto que elaboren as administracións competentes. Hai que ver onde están os cartos e despois hai que executalo. E remato, non nos olvidemos que a primeira fase da Xunqueira, verdad, xa decía o Partido Popular no ano 99, que foi cando empezou a gobernar, que la iba a conseguir en un momentito, e despois pasaron, pois creo que 3 mandatos do Partido Popular que o propio Partido Popular en aquel momento non foi quen de chegar a inaugurar esa obra porque non dou tempo. Entón, insisto, no fondo podemos estar de acordo, pero a súa maneira de expresar o que temos que votar non é a correcta e, polo tanto, non podemos apoiala. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro portavoz de Nos Pobra. Ben, por sorte, nos atopamos nun momento no que o Goberno do Estado aposta fortemente pola rexeneración destos espazos, non? Como se acaba de demostrar na Pobra, con 2 actuacións importantes, na Ribeiriña e xusto pois nesta zona ao derrubo das outras naves que existían e que non estaban protegidas. E temos que aproveitar esa situación. O Goberno dos Pobres, desde o principio, estivo por recuperar esa zona, por rexenerar toda a zona, conservando no seu día as naves, por suposto, seguindo o que está aprobado no Plan Xeral de Ordenación Municipal que aprobou o Partido Popular. Como xa mencionei aquí en moitas ocasións, foi o Partido Popular quen protexeu as naves que quedan en pé. É certo que foi cunha alegación presentada polo Colexio de Arquitectos no seu día e foi aceptada. Foi aceptada en base a un valor patrimonial histórico que teñen esas naves. Hoxe en día, para poder continuar co proxecto do que fala a concelleira do Partido Socialista, temos que facer un expediente de descatalogación das naves, argumentando pois o que sexa necesario, que non ten o valor que no seu día se lle supuxo, ou o que sexa necesario. Esperemos poder conseguirlo para poder levar adiante toda a regeneración da zona finalmente. Pero claro, no Plan Xeral, ademais, quero lembrar que as naves que se derrubaron, eses terreos están catalogados como dotacionais dentro do dominio público marítimo terrestre, que é unha situación un pouco extraña, pero foi así como se aprobou no Plan Xeral. A verdade que co visto da demarcación de costas e é o que temos hoxe en día no Plan Xeral. Por tanto, todo iso é necesario tamén modificalo e, se non, pois non poderemos levar adiante este proxecto. Pero repito, contamos con esa disposición do Goberno Central en investir, en recuperar, en generar terreos que foron no seu día gañados ao medio natural nas costas e, pois, bueno, nós somos un concello moi afectado nese sentido, para ben e para mal, efectivamente, para ben porque no seu día significou un desenvolvemento económico importante no noso municipio, na nosa comarca, na nosa zona e en Galicia, pero hoxe en día, pois, avanzamos cara a outros obxectivos que son os de regeneración ambiental e iso é o principal que vamos a defender como goberno. Por lo tanto, nós, como Nos Pobra, decidimos non apoiar esta moción pola incoherencia do Partido Popular con respecto ao seu Plan Xeral e porque efectivamente xa estamos traballando neso desde o principio e esperemos que se faga realidade o antes posible dentro de todo o que acaba de mencionar a portavoz do NG, o lento que son estos trámites a nivel do Estado, pero, bueno, contamos con esa disposición, teñen esos fondos que están desexando investilos en aqueles concellos que mostren a súa disposición a facelo e será, por suposto, unha obra pois que dará lugar a un espazo pois increíble, non, que temos no noso concello, que foi destruído durante moito tempo e que agora pois levamos un tempo intentando regeneralo, recuperalo para o beneficio da cidadanía e do propio medio ambiente. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro portavoz do PP. Bueno, nosotros insistimos en lo mismo.
Existía un proyecto de la fase 2, yo personalmente lo vi en su momento, con lo que no estoy pidiendo nada que no existiera. Existía, estaba redactado, a alguien le gustaría, a alguien no le gustaría, pero el proyecto estaba redactado. Y la consignación presupuestaria también existía. Después se decidió, oye, que no era interesante y que se quería hacer otro tipo de política, ¿vale? Esa es la realidad. Durante 9 años no se ha hecho nada. Yo espero que se haga. Espero que nos digan en qué consiste el proyecto que tienen, porque, oye, nos hablan de un proyecto, nos hablan de una implicación, pero me gustaría que, ya que estamos hablando de esa zona y de la que estamos insistiendo desde hace años, que es importante a nuestra forma de ver, aplicar aquel proyecto, modificándolo en las circunstancias o en las necesidades actuales, para tener una zona natural en nuestro entorno urbano, pero nos gustaría que nos dijeran esto que nos están diciendo, el proyecto, la consignación, el presupuesto, y es más, fíjese que nosotros decimos la fase 2 de un proyecto que existía y que se negocia con las distintas administraciones, porque somos conscientes de que el dinero del Ayuntamiento de la Pobla de Caramiñal no es suficiente para afrontar probablemente una inversión de ese tipo, y probablemente tampoco es un terreno de su competencia, porque es realmente de costas. Por eso proponemos que, oye, se busque la colaboración de todas las administraciones, como se consiguió con esa colaboración la regeneración de la fase 1, que realmente, oiga, costó años conseguirla, pero quien la consiguió fue el Partido Popular, aunque inaugurarla inauguró otro alcalde, por las circunstancias temporales. Pero esperamos que nos digan o nos aclaren cuál es ese nuevo proyecto que ustedes tienen, que están trabajando, que, oye, después de 9 años, pues es lógico que a ver si aparece de una vez y nos expliquen en qué consiste. Moitas gracias. Ten agora a palabra o señor concelleiro de Vix. Ben, sí, non se preocupe que nos lo explicamos tranquilamente, porque además queremos que vai a beneficiar a todos os veciños. Mire, eu no ano que levo dentro do goberno, unha das primeiras cousas que lle plantei o alcalde estaba de acordo comigo, a verdad coincidimos en bastantes cousas, para ser de diferentes partidos, a verdad coincidimos en bastantes cousas. Unha das cousas que lle plantei foi que había que, bueno, pues volver a ver como estaba o proxecto orixinal da rexeneración das Xunqueiras. Tras varias reunións co señor Gil, o de Costas, eles nos transmiten que teñen, como decía o concelleiro de Medio Ambiente, bueno, pues que teñen bastante interés en rexenerar ciertas partes da costa, están agora con esa política medioambiental, a cal, bueno, é de aplaudir. Entonces, que bueno, que por eles encantados. Entonces, bueno, eles o que se comprometen con nós é a redactar un proxecto. Eu creo que a Patri sí que cheguen a ver un medio borrador, non sei se será exactamente o mismo que había ou cambiará algo, supoño que algo cambiará porque os anos pasaron. Pero bueno, eles o que se comprometeron foi a redactar o proxecto, despois o Concello tería que traer a pleno a desafección das naves para poder continuar co expediente, e despois incluso Costas se ocuparía de todos os trámites co resto de administracións. Por lo tanto, nós nese aspecto encantados, e non lle vamos a dicir que non a cartos que veñan de outras administracións. Ou incluso lle dixen ao alcalde que se houbera algún problema cas naves en desafectalas ás 3 da mañán con excavadora, tirábanse abaixo, que non iba a haber problema por eso, e eso non iba a ser un impedimento para que esa zona este rexenerada. Entonces eu espero que se poda realizar o cheguemos a ver todos neste mandato. Bueno, o que lle digo sempre, señor Durán, se usted ten algunha dúda non ten máis que preguntala, que non comemos a nadie. Usted di que pregunta, pero bueno, a mí nunca me preguntou nada, verdad? Entonces, bueno, eu animo a que o faga, non pasa nada. Usted non nos levamos ben, pero home, se me pregunta algo do Concello, eu contesto yo, con toda a educación do mundo, que non teño ningún problema. Moitas gracias. Ten agora a palabra a señora concelleira do PSDG. Bueno, pues eu decirle que non se preocupe, o proxecto vai a ser público, evidentemente, cando este listo vai a estar publicado e poderedes consultalo, e bueno, e tamén se queres unha reunión con nós, non temos ningún problema en sentarnos e enseñarvos o proxecto. Creo que é algo moi positivo para o noso Concello, e é un pouco a miña última intervención, pois agradecer esta disposición, que é unha pena que antes, en todos os anos que gobernou o Partido Popular, pois non a houvese, non? Esta disposición a esa inversión no noso Concello, que é tan importante como xa se fixo na Ribeiriña e como xa se fixo aquí e como se vai a seguir facendo, incluso en algún sitio máis. Entonces, nada, agradecer que temos un goberno que mira tamén para o Concello da Pobra do Caramiñal. E nada, espero que cando sala o proxecto pois sexa a gusto dunha gran maioría, pois que a gusto de todos nunca vai a ser, evidentemente, pero si a gusto dunha gran maioría e que traiga un beneficio para o noso Concello, como é a recuperación dese espazo tan importante para a Pobra.
Moitas grazas. Ten agora a palabra a señora concelleira do BNG. Grazas, señor alcalde. Pois, efectivamente, vostedes o que din é continuar coa fase 2 da rexeneración e poden estar vostedes tranquilos porque este goberno xa está continuando coa fase 2 da rexeneración medioambiental da Xunqueira. Acabanlle de explicar exactamente como van os trámites. Os trámites, volvo a insistir, son lentos, non foi falta que yo diga eu que vostedes saben ben. E nada, agardar efectivamente que pase lo que pase, non cambie acordo goberno do Estado e non pase o que pasou ca primeira fase, que tivemos que agardar que unha enmenda aprobada polo goberno do PSOE naquel momento, unha enmenda do BNG de 1 millón de euros para esa actuación, resulta que dormeu o sono dos xustos durante bastantes anos porque entrou o señor Rajoy a gobernar, que non sei se se acordan, pero gobernou do 11 ao 18, 7 anos, ni máis ni menos. Entón, agardar efectivamente que non cambie a cor do goberno do Estado para que podamos, bueno, continuar con estas actuacións medioambientais que son tan necesarias e que, bueno, van a favorecer efectivamente o noso concello, máis nada. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro, portavoz da Nos Pobre. Eu, desde logo, nunca vin o proxecto redactado da fase 2, si estaba dibuixado na fase 1, con idea esbozada, e nunca vin tampouco o orzamento final, nin a consignación presupostaria, nin os orzamentos. Eu agora que non teño noticia deso, ni nós nunca renunciamos a algo semellante, porque nunca se nos plantexou desde Costas. Si é certo, o motivo de non poder recuperar as naves e darlle un uso é porque o que di, a última frase que di, nós non a encontramos por ningún lado, ese apoio. O apoio de outras administracións e, por tanto, unha obra que é imposible que asuma o Concello. Recordo o que decía Rafael Eimil, o xefe de demarcación de Costas naquele momento, que ele estaba cansado de apoiar actuacións semellantes e visitar despois ese pobo, esa cidade, anos despois e encontrarse cas naves en peor estado, abandonadas, porque non se daba un uso necesario e tal. E claro, ao final, pois, o tempo pasa, se vai deteriorando, o valor que podían ter vaise perdendo, e enfrente temos pois esa oportunidade que nos dá a demarcación de Costas e nos dá o Ministerio para a Transición Ecolóxica de financiar esta actuación, pois ao final, aparte temos a seguridade desde Nos Pobres de que se fixéramos unha consulta popular, pois realmente ganaría derrubar as naves. A xente creo que pensa máis e lle gusta máis recuperar toda a zona da praia e conseguir que, ao mellor, temos a sorte de que se mitigue polo menos un pouco o que o problema de pérdida de area que ten a praia tan grave, a praia dos Areos, como consecuencia da construcción do muelle comercial, pois esperemos que se mitigue e que funcione de outra maneira dinámica litoral e, bueno, pois efectivamente se pode utilizar para ese uso pois de ocio e tamén se rexenera a zona dunar e todo o demais. En todo caso, eu insisto, nunca chegamos a coñecer ese proxecto e no Concello logo eu nunca o vin. Si vostedes o teñen, pois me gustaría, solo por curiosidade, me gustaría coñecelo, porque nos sabíamos na fachada, na portada da fase 1, se aparecía esbozada efectivamente a proposta da fase 2, onde se aparecía unha rotonda e a carretera, a estrada desplazada hacia o interior, pero o proxecto e o orzamento nunca vin. En todo caso, esperemos que a tramitación sexa o máis ágil posible, que podamos justificar axeitadamente a descatalogación das naves e non teamos problemas con patrimonio e poder levar a cabo este proxecto que beneficiaría tanto ao noso Concello, a súa fachada litoral, desde o punto de vista medioambiental, turístico, social e todos estes eidos que comento. Moitas grazas. É agora o turno do Partido Popular, señor concelleiro. Bien, miren, nos congratula que hayan cambiado ustedes su posición durante 8 años, donde cuando traíamos esta misma propuesta se votaban en contra. Es cierto que ahora van a votar en contra también para hacer lo que van a hacer, que es curioso. Su postura es siempre muy curiosa, solo con tal no darle la razón al Partido Popular, pero la realidad es que el Partido Popular en las 2 legislaturas anteriores ha traído, creo que en 3 ocasiones, esta propuesta para realizar aquello que entendíamos que era viable, que era aquello que proponía demarcación de costas en su momento. El proyecto existía, yo lo he visto. No, déjame acabar, perdón. Si me deja acabar, se lo explico. Si no, yo es que, perdónenme, estoy en mi tiempo y puedo hablar, y cuando acabe, si tiene alguna duda, se le contesto.
Yo no tengo ningún problema en contestar, no como hacen ustedes que cuando hacemos preguntas no contestan a nada y cuando pedimos información no nos dan ninguna. No como a veces dicen, porque no estoy esperando la contestación. Por favor, respete o turno no que está. Sí. Vale. Sobre que está Nosotros siempre hemos apostado por ese proyecto que existía y en su momento había la consignación presupuestaria de demarcación de costas. Cuando ustedes tienen el poder, bueno, tienen la alcaldía, ustedes sabrán lo que hacen, lo que negocian, lo negocian. Su planteamiento siempre fue, quiero recordar, porque en todas las 3 ocasiones que hemos traído este punto aquí es que, oye, no querían nada de eso y lo que querían era recuperar las naves. Punto. Nos agrada que ahora hayan cambiado de opinión y sobre todo y que nos den la razón en algo que creo que es, como usted bien dice, la voluntad de la mayoría de los vecinos, pero no hoy, yo creo que siempre. Quienes se empecinaron en mantener algo que realmente no tenía una utilidad, el cuestionamiento patrimonial es muy cuestionable de una edificación que tiene 100 años, muy cuestionable, pero yo no digo nada, es muy cuestionable y oiga, el PSON, claro que pone lo que pone, pero el PSON es como cualquier otra herramienta que hay que cambiarla. Y si hay que cambiarla, adaptarla a las circunstancias, porque lo que en su momento pudo ser interesante, hoy no lo es. Porque se cambia 20 veces, o ustedes lo van a cambiar, supongo que en alguna ocasión. En sus programas de gobierno, cuando se presentaron a las elecciones, todos ustedes, creo que casi todos ustedes ponían modificar el PSON. No sé, es que están esperando para hacerlo. Tienen los recursos, las posibilidades, la cuestión económica y el proyecto. Háganlo. Eso no es el kit de la cuestión. La realidad es que, oigan, le vuelvo a decir, nos alegre que ya hayan cambiado ustedes todos de postura, que les haya llevado 8 años decidirse y darse cuenta, pues no es tan loable, lo que determina que realmente sus criterios pues son a veces no incuestionables, sino ininterpretables, porque nadie sabe el porqué. Y, oiga, no podemos preguntar sobre lo que no sabemos, Yo no tengo ningún problema en preguntar, no me llevo mal con nadie, no tengo ningún problema en preguntar, es más, le vuelvo a decir, pregunto y nadie te contesta, pero oiga, lo que no voy a preguntar es sobre lo que no sé. No se congratula, lo que nos sorprende es que aquello que hemos traído en distintas ocasiones, que furibundamente nos han dicho que, oye, tanto sobre todo nos pobra como el BNG y el Partido Socialista, que ahora es lo contrario. Y nos lo venden como si, oye, fuera lo más normal del mundo, un cambio de postura tan drástico sobre una actuación tan importante. Y que encima nos digan que, oiga, aunque vamos a hacer lo que ustedes llevan proponiendo desde hace 8 años, no vamos a votar a favor de hacerlo. Vaya, su congruencia política es curiosa, Después nos dicen a nosotros que hay que... Señor concejero, por favor, vaya a rematar. Que hay que ser consecuentes. Séanlo. Y reconozcan, con toda la humildad, que, oiga, se han equivocado. Si no encontraron recursos, nos encontraron. Si ya por algo será. Y gestionen, porque realmente que se haga hoy, me alegro, que tarde un poco, estupendo, que tarde mucho, pues será una pena, pero lo que sí es cierto es que hemos ya perdido 8 años en hacer una actuación que estaba proyectada, existía un proyecto y existía un presupuesto para ello. Bueno, me vou a dicir algo sobre isto. Evidentemente eu non coñecía esa facerse dúas, non sei se existía ou non. De todas formas, este goberno municipal leva 1 ano e 2 meses. O sea, en ese ano e 2 meses eu non vin este goberno municipal no que estamos en este momento nós, leva, non, pois xa me explicará despois cantos tempo levo eu do alcalde, porque non sei, ao mellor resulta que estou aducido e non sei, ao mellor estuven de alcalde durante 9 anos. Bueno, este goberno municipal leva un ano e 2 meses. Entrou o 7 de xullo do ano pasado, de 2023. Dito isto, si eu podo justificar ademais que o anterior goberno municipal pois actuou de outra maneira porque probablemente as naves ainda estaban o suficientemente ben. Nós intentamos, eu persoalmente e algunha concelleira que me acompañou, tivemos algunhas entrevistas co xefe de demarcación de costas, Carlos Gil, e intentamos nun primeiro momento estudiar a posibilidad de que nos cederan as naves. Evidentemente as naves estaban moi deterioradas, eu xa tiña as miñas dúbidas se valía ou non a pena. Xa nos explicou que era prácticamente imposible conseguirlas, é un terreno húmedo, a cesión a unha institución era prácticamente, ou un particular, non? Neste caso era prácticamente
unha quimera, entonces as alternativas que tiñamos evidentemente están moi claras. Non podemos deixar que esas naves pois acaben caendo sin máis ni máis, cada máis co perigo evidentemente que razonablemente expuxestedes aquí sobre o perigo que incluso pode supoñer. Non temos ningunha competencia sobre elas, non temos cesión de ningún tipo, entón decidimos estudiar a posibilidade de facer aí un proxecto. Propusemos, tuvemos varios encontros e bueno, parece chegamos a un acordo. Este goberno municipal, repito, chegou a un acordo todos en conxunto e por unanimidade de buscar unha solución que fora satisfactoria, o máis satisfactoria posible para todos e todas as veciñas da Pobra. Finalmente, este proxecto en concreto está xa moi avanzado, porque xa levamos moito tempo traballando en el, bueno, nós non, pero sí insistindo na demarcación de costas, bueno, non creo que tarde demasiado. Hai outros proxectos que tamén, este non é único, hai outro proxecto que tamén é bastante ambicioso, pero que, bueno, está ainda en estudo, ese prácticamente, bueno, ese non está ni en estudo, ese está prácticamente por empezar a traballar en el. Non vamos a falar agora porque, bueno, de momento non sabemos nada de si vai a ir ou non medianamente adiante, non? E despois hai un par de proxectos pequenos que tamén están, que penso que en un ano poden ir adiante. Eses son pequenos, pero vamos, quero dicir que non estamos parados, estamos movéndonos e repito que todo este goberno municipal está interesado en esa solución. E nada máis, vamos a proceder logo a votación. Votos a favor? Votos en contra? Pois por 7 votos en contra e 6 a favor, queda anulada. Vamos a pasar ahora ao punto número 8, moción do Grupo Municipal do PP relativa á proliferación de roedores no municipio. Ten a palabra o señor concelleiro portavoz do PP. Bueno, traemos una moción por las quejas que nos dan los vecinos en cuanto a la proliferación de roedores o ratas en nuestro municipio, incluso en la zona rural, de forma más exagerada. Y vemos que no se está haciendo lo suficiente para tratar de erradicarlo o controlarla. Sabemos y somos conscientes de que eliminarlas es algo imposible y que tampoco no tendría una posibilidad real de realización, pero creemos que hay que adoptar las medidas necesarias para que tenerla controlada, establecer o realizar un control de plagas, contratar una empresa de desratazación, porque hay vecinos que lo están pasando muy mal. Y esto afecta a distintas zonas de nuestro municipio. Creo que a nosotros nos han transmitido distintas de ellas, pero supongo que ustedes serán más conocedores, porque muchos de ellos nos han dicho que han venido aquí a transmitírselo y que ven que no se hace nada o que lo que se hace no funciona. Entonces, lo que proponemos es que se realice de forma inmediata una campaña de control de plagas de esta problemática de los roedores en nuestro municipio y establecer las medidas necesarias para apoyar los titulares de terrenos y viviendas que padezcan esta plaga de roedores. Moitas grazas. Ten a palabra o señor concelleiro de VIPS. Ben, boas noites, gracias, señor alcalde. Bueno, cando vin esta moción, vale, a verdade é que a tuve que ler varias veces, porque, bueno, home, é verdad que eu estou 4 días da semana fora do concello por cuestións laborales, pero, bueno, falo con xente, eu tamén me comunico, veñen veciños a falar conmigo, e a min non me chegou que houbera unha proliferación sin control, porque é que ustedes poñen aquí unha proliferación sin control, que calquera que lea isto debe pensar que vamos pola calle e vamos a encontrar a 3 ou 4 paseando con nós. Vale, entonces
Por favor, si non Creo que se desarrolla. creo que é adecuado usar ben as palabras. Entonces, claro, falar e intentar algo que non digo que non poda ser puntual, porque de feito eu vou vos contar unha cousa. Eu estaba en Lugo, a miña compañeira Fania o sabe, pode comentar, e si, ali no Cajulo, pois ali cerca do contenedor que tiña estaba roto, empezaron a aparecer, efectivamente. En canto se cambiou o contenedor, acabouse. A mí os veciños me transmitiron, se lle puxo solución. É dicir, pero ningún veciño me veo a decir mi má unha proliferación, vale? Entonces hai que usar ben as palabras. Eso é que ao PP lle gusta nas súas mocións ou no que presenta mentir, teñeno por costumbre. De feito xa hasta se copian cos de Ribeira, que presentaron unha tamén moi parecida. Xa se deben hasta poñer de acordo en que van a presentar. Respecto da empresa de ratización que falaba usted, señor Durán, usted, que ademais eu entendo que usted tamén veu o presuposto que aprobamos igual que o vin eu, hai 12.000 euros destinados a ese fin, para cando hai nalgún sitio algún problema moi concreto, pois se lle chama a empresa para que vaya pois intentar poñerlle solución. Respecto aquí, claro, ustedes aquí pois aproveitan esa mezcla, tamén nos acusan de non ter limpo un municipio coidado. Nós este ano levamos investidos máis de 90.000 euros en limpieza de malezas, incluso en carreteras que non son nosas, como lle dixen que nos darían incluso para limpar algunha máis. Non digo que non pode haber problemas puntuales en algún momento, pero penso que tampouco se pode falar dunha plaga ou unha proliferación criminal, porque, eu vivo neste municipio igual que viven outras persoas, e non digo que non pode haber casos puntuais, pero, que me digan ustedes que vai un pasando pola calle se encontra en todas as esquinas, pois mira, me parece un pouquiño exagerado. Si, Amelia, eu xa sei que ti calquer cousa deste goberno non che gusta, pero non é a miña opinión, é a mesma que a túa. Entonces eu lóxicamente vou votar en contra e pedirlles que non, independentemente que esta moción incluso se lle podría votar a favor, se ustedes dixeran, pode haber casos puntuais que se mire máis tal, pero non, ustedes prefieren exagerar, mentir, crear alarma, exagerar encarna, ti sábelo igual que eu. Sí. Ben, despois respecto de moitas delas documentais, eu vin o famoso vídeo ali no lagar, pero un vídeo compartido por 20 personas non quere dicir que sean 20 casos diferentes, sigue sendo o mismo, compartido por 20 persoas, que aí xa se ocuparon ustedes de darlle bastante bombo ao asunto. Entonces, pois, neste primeiro turno nada máis. Depois, depende do que me contesten, xa lle contestarei eu tamén. Moitas gracias. Ten agora a palabra a señora concelleira do PSDG. Pois é un pouco que non están acostumbrados o Partido Popular, non? Ese exemplo do vídeo que acabas de poñer, eles contan unha mentira moitas veces a ver se convirte en realidades, o levan facendo todo este tempo, e seguirán, tanto a nivel municipal como a nivel estatal. Igual vivimos en sitios diferentes, porque din moitos, eu vivo aquí todos os días, veño aquí todos os días, ando pola Pobra todos os días, pois estaba onde estaba vostede. Por favor, señora concelleira. Pois estaba no mismo sitio donde estaba vostede. Saíron. É que vedes como mentides. Saíron. Quen saiu? Pero vamos a ver, en que concello conoce vostede que non haxa ratas? Porque eu creo que leva vivindo con nosas ratas, madre mía, toda a vida. Ou coñece vos? Usted coñece? Non, contésteme. Señora concelleira, por favor. Usted coñece algún concello? Señora concelleira. Pida yo o turno de intervención a Durán, me encarna. Eu creo que era un pouco mellor. Eu quixera que dixera se hai algún concello ou algún sitio onde non existan as ratas. Claro que existen, xa lle contesto eu, non se preocupe. Continúo? Sí. Pois o que íbamos falando, eu creo que son uns alarmistas. Evidentemente hai ratas por varios motivos, e se actúa
ali xa yo explicará a concelleira correspondente en un ratiño. Non me poñan esas muecas porque é verdade, e se vos estuverades aquí non ibades a conseguir que as ratas desapareceran. O sea, o teño clarísimo, nin vos, nin nós, nin nadie, porque forman parte da nosa vida, e levan formando parte moitísimos anos, e por desgracia, pois hai causas que fan que ás veces aparezcan máis ou menos, e eu non digo que non as haxa, ou como decía vostede, seguramente, pero que non é un problema que teñamos no Concello, nin que salas a andar pola Pobra e que aparezan 50 ratas, madre mía, é que de verdad vivimos en sitios entón diferentes, ou vostede non vive aquí, ao mellor ese é o problema. Moitas gracias. Ten a palabra a señora concelleira do Benés. Eu creo que é un tema serio, pero xa non sei se rir ou se chorar. Vamos a ver. Encarna son moi fan túa e che vou a explicar os teus argumentos científicos, porque recordo que noutra tamén moción que creo que solicitabades que se abrira máis a casa de turismo fora porque unha señora che dixera non sei que. Bueno, pois parece ser que isto é o mesmo, non? Porque iba a decir que é unha moción super demagóxica, é unha moción que non se basa, que non hai ningún dato obxectivo que diga que hai unha plaga de ratas no noso concello. Outra cousa, e nós non vamos negar casos puntuais como a señora que che preguntaba de non sei que horario. Bueno, pois polo visto saliu unha na procesión do Nazareno, hai outra, supoño que serán galiñeiros, porque falábamos da zona rural, pero un dato obxectivo que diga que neste concello temos unha plaga de ratas nesta moción non hai. Polo tanto, é totalmente demagóxica. E moito máis se nos apoiamos no argumento de que parece ser que as ratas por donde salga a pasear son nos concellos donde non goberna o Partido Popular, porque en Ribeira si é certo que tamén presentaron unha moción no mesmo sentido. Pero é que a maiores deso utiliza unha linguaxe que é unha linguaxe épica, porque falan de que é un problema de saúde pública, pero vamos a ver, nós non temos datos nin que haya contagios, nin que haya infeccións, nin que haxa ningún tipo de enfermidade provocada por roedores neste concello. Polo tanto, si é certo que vos nos teñen acostumados a este tipo de mocións donde saben que algo pois que non lle agrada ou que non é de agrado de todos os veciños e de moitos dos que estamos aquí, pois magnificar un problema. Nós podemos seguir falando de animais, porque parece ser que este pleno se dá moito, e sí que podemos decir que tamén houbo moitas queixas aquí no concello de que había xabarís paseando polos areos, e competencia da Xunta de Galiza, e hasta donde non sabemos, incluso como concello, tampouco se fixo nada. Polo tanto, nos aquí o que nos traen a votar é realizar de forma inmediata unha campaña de control. Aquí, vostedes o deben de saber, porque teñen acceso, incluso as facturas e o que se paga á empresa que derratiza, isto xa se fai de forma sistemática e de maneira periódica, supoño que despois xa se explicará. E despois tamén nos falan de establecer medidas, que non sabemos que medidas, porque claro, como non temos datos obxectivos que nos veña a decir onde se produce esa plaga, pois como comprenderán, nós non podemos votar nada en abstracción e moito menos cos datos que aquí, os argumentos que figuran nesta moción. Moitas gracias. Ten a palabra a señora concelleira de Nos Pobra. Boas noites a todos e a todas. Pois sí, as ratas, como vostedes din, que ademais supoñen na moción, conviven cos seres humanos dende o comezo da civilización. Son animais que viven nas alcantarillas, en zonas húmidas, e saen a buscar comida, pois van aos galiñeiros porque atopan pienso, van a donde poden para buscar comida. En diferentes épocas do ano crían, é lógico pois que os vexamos porque, como vostedes din na vosa moción, conviven con nós. Dende fai non sei cantos anos, porque eu levo aquí 8 e xa estaba esta empresa de control de pragas contratada no Concello para facer estes traballos. É unha empresa autorizada, porque hai que contar con uns permisos especiais, porque isto non vai de botar veneno a discreción, porque isto afecta ás persoas, aos animais, e chega aos medios mariños, entonces isto hai no que facer con unhas pautas establecido. Entón, o noso Concello non só ten un plan de ratización, ten un plan triple D, que é de desratización, desinfección e desinsectación, vale, que é obrigatorio para os edificios públicos. Actuamos no centro de recolla de animais, no mercado municipal, no centro de saúde, nos colexios, nos museos, todos os anos. Se van, se colocan trampas e todo o que a empresa considera que hai que facer para controlar todas estas pragas.
No ano 2023, o compañeiro dicía que nos orzamentos van 12.000 euros, pois no 2023 gastamos 10.892,42 euros e actuamos frente a ratas, formigas, cucarachas e pulgas. No 2024 levamos 6.753,42 euros. En esta ocasión vamos contra ratas e cucarachas. Polo momento pode surdir calquera outra plaga e eu lle pregaría tanto a vostedes como a todos os veciños e veciñas pois que se atopen nestas circunstancias que non lo fagan saber, porque é a maneira eficaz de poder controlar a plaga, ter coñecemento dela. Non sei máis que vos podo contar. Podemos actuar na vía pública, non podemos actuar nos domicilios particulares. Os puntos que plantexan aquí, campaña de control, non sei moi ben a que se refiere, se é publicitaria, de sensibilización, de exterminación, porque non me queda moi claro que é o que realmente solicitan. Establecer medidas necesarias para apoiar os titulares de terreos e vivendas que padezan esta praga de roedores. Tampouco sei moi ben a que se refire, como decía a compañeira do BNG, si se refiren a que poñamos subvencións para que merquen trampas ou raticidas, ou si queredes que vaya ao Concello a actuar dentro das propiedades privadas. Non sei moi ben a que vos referides, pero o Concello actúa dende vai moitos anos e sempre que así non lo fan saber, e ademais de maneira sistemática cada mes, con unha empresa de control de plagas autorizada. Moitas gracias. Ten a palabra o señor concelleiro portavoz do PP. Bueno, yo entiendo que todo lo que presentemos nunca tiene sentido, todo está mal y que además, aunque después ustedes lo ejecuten y lo hagan, es el juego político que es lo que ocurre. Es sorprendente que nos digan que gastan 12.000 euros, ¿vale? Pero si no llegan, no llegan. A mí es que la partida presupuestaria entiendo que la tienen. Que nos digan que la empresa es autorizada es que, oye, lo peligroso sería que no fuera. Que no lo hicieran respetando el medio ambiente, pues también sería peligroso. Que nos vendan lo que es obvio, oiga, pero también lo que es obvio es que hay una proliferación de ratas. En el sobre, mire, donde vivo yo, en los contenedores que tienen ustedes delante de... Bueno, ustedes no, que tenemos de todo el ayuntamiento delante del cementerio del Maño, en Tarrío, en La Angustia, en Santa Cruz, en el Campiño. No, que existan ratas, que es normal, es que nosotros nunca hemos hablado de eliminarlas, ¿eh? No sé de qué se ríen. Si a usted le parece una risa, que oiga, a mí el otro día, mira, mi perro estaba persiguiendo 3 ratas, pero no 3 ratas, así, las 3 ratas. Si usted cree que eso que es normal, pues oiga, para usted es normal. Sí, bueno, no, es así cuando lleva un año crecida y no se ha hecho nada para controlarla. De acuerdo, pero es que una rata, pero es que no tiene que haber es una proliferación de ratas adultas. Pero bueno, no pasa nada, miren ustedes. No pasa nada, nosotros nos lo inventamos, esto no es cierto, lo que cuelga la gente en las redes sociales no es verdad y nosotros exageramos los problemas. Ya sé que ustedes son perfectos y, oiga, no existen las ratas, lo que ha ocurrido en el parque, en los jardines y en el parque no existe, lo que ocurrió el otro día aquí en la puerta del ayuntamiento no es más que una anécdota. Y no pasa nada, es decir, las ratas están bien, todo está controlado, todo está limpio y todo funciona perfectamente. Bueno, nosotros hacemos nuestro trabajo, que es hacernos eco de lo que los vecinos nos manifiestan. Si a ustedes les parece mal, oiga, si quieren actuar, actúen. ¿Que no quieren actuar? No lo hagan, es su potestad. La nuestra es decir la realidad, aunque a veces no les guste. Y no nos vengan con que gastan 12.000, oiga, si esto es como cuando hablaban del asfaltado, es que gastamos tantas toneladas, pero si hay más baches todavía, pues tendrían que gastar más. Si las empresas tendrán que hacer una campaña extra como se han hecho en otras ocasiones, independientemente que siempre se ha contenido una empresa contratada de forma anual, me supongo, por lo que yo sé, pero también ha habido momentos donde ha habido proliferaciones. Y tendrán que actuar de forma concreta donde tienen que hacerlo. Ahora, si ustedes no lo ven, si los vecinos mienten, pues mienten. Si los vídeos no son ciertos, allá ustedes, no pasa nada. Oiga, que nosotros, nuestra responsabilidad es hacérselo saber. Instarles o pedirles o rogarles, como ustedes quieran llamarlo, porque ya estamos en un punto donde vamos a los matices y a los puntos y comas, que actúen. ¿Que no quieren hacerlo? Pues no lo hagan, oiga, nada más. Es lo que pedimos, creo que no es tan complicado y creo que haría mejor en escuchar a los vecinos y ver los vídeos, ir a sus casas y ver lo que hacen.
No estamos diciendo que no tienen ustedes claro que no potestad por entrar en las propiedades privadas. Así como querían ustedes hacer cuando trajeron aquel reglamento bueno, no sé cómo era el nombre, pero cuando era el tema de regular el tema de los animales de compañía, que querían entrar en las casas sin tener autorización. Pero sí que me supongo que muchos vecinos que tienen problemas dentro de sus casas, dentro de sus gallineros, probablemente, si se le prestara ayuda, las recibirían encantados. Porque a veces no saben o no pueden, y como usted bien dice, las cosas hay que hacerlas bien. Y no pasa nada por ayudar a la gente. Por entrar en una vivienda y echar una mano. Por favor, vaya rematando, señor concelleiro. Señor concelleiro de VIPS. Ben, gracias, señor alcalde. Bueno, vou ser moi breve. A verdade é que é complicado contestarlle ao señor Durán, porque chega un momento que se fai tanta demagoxia e dice tanta mentira que un xa non sabe realmente que contestar. Mire, señor Durán, vou dicir unha cousa. Cando usted fala de la realidade es la que es, será a súa realidade, non ten por que ser a miña, Eu tamén falo con veciños, represento veciños igual que usted, aínda que lle moleste. Sí, aínda que lle moleste. E eu falo con eles igual que fala usted. E lle volvo a poñer o caso. Cando usted di é que na Angustia hai un problema. Na Angustia houve ese problema puntual e solucionouse. Porque a mí os veciños de ali me conocen, transmiteuse e solucionouse. Sin máis alertas, sin máis alarmas, sin máis esa exageración como usted pretende facer aquí. Porque xa se está explicando que aquí nadie dixo, coidado, que non as haya. E iso di usted porque lle gusta manipular as palabras dos que todos falamos aquí. Usted ten un arte niso que, cuidado, sabes, xa me gustaría mentelo, pero non o teño. Porque, mire, aquí nadie lle negou dos que falamos que non houbera, O que lle estamos dicindo é que pode haber casos puntuais, temos unha empresa e cando un se entera, actuamos. É que nadie lle está dicindo o contrario. O que pasa usted pon aquí na moción, perdona que yo diga, proliferación sen control. É que calquera que lea isto pensa que aquí mi madre. Eu debo estar dormindo con 50 cando me meto xe na cama. E non é eso, sabes? Entonces, o que non poden ustedes, poden o facer, están no seu dereito, é mentir tan descaradamente, porque o fai moi a menudo. Porque usted, mira, usted antes me preguntaba, é que non me contestou a unha pregunta que lle fixen en setembro, que lle vou a contestar? Se me pregunta, por que se inundou o pabellón? Cando se inundou o pabellón? Sí, é que encima está nas preguntas minte. Ten esa capacidade, é verdade. Eu non teño tanta capacidade de mentir, créame, non a teño, non a teño. Entonces, mire, vou votar en contra, porque ademais, se os vecinos teñen algún problema, teñen un goberno que aquí poden vir a falar sin problema ningún con nós, teñen unha concelleira que xa explicou que cando hai algún tipo de problema con isto, hai unha empresa contratada, usted debería sabelo, neste caso meteronse 12.000 euros, e se pone que meter máis, meteremos máis, non se preocupe. Pero bueno, a verdad, traer este tipo de mocións e escoitalo, chega un momento que é insultar a inteligencia dos que estamos aquí. Nada máis. Moitas gracias. Ten a palabra a señora concelleira do PSDG. Por favor, mire, se non desaloso, a próxima vez, bueno, pois a próxima vez vai para fora. Vale, xa. Ten a palabra a señora concelleira do PSDG. Bueno, vale, bueno, por favor, a ver, por favor, fai favor, home, non entres na dinámica esta, senón vale xa. Bueno, mire, desalose a sala, faga favor. Non, sala para fora. Sala, veña. Vale, pois sala. Ben, pois veña. Bueno, moi ben, sala para fora. Bueno, vamos a continuar. Sí, dime. No, é verdad. Somos por eso deberamos actuar de outra maneira, pero todos, porque espero que eso non sea dirixido para este lado,
Bueno, efectivamente, todos. E desde logo, bueno, mire, aí mismo, en este momento, hai 6 persoas máis que non dixeron ningún. Vale? Entonces, bueno, se unha persona realmente isto que non se pode consentir é que todo isto se altere e acabe nunha dinámica que non creo que é contraproducente para o funcionamento do pleno. Vale, pois en eso estamos de acordo. Vale, pois xa está. Quen estaba era o PSDG, non? Vale, Patricia, por favor, continúa. A verdad que xa non sei como contestarlle a todo o que dixo, porque eu estou un pouco de acordo co meu compañeiro, que eu creo que non me río do problema das ratas, porque a mí tampouco me gustaría ter unha rata, pero me río das vosas mentiras, porque fíjese como hai un rato ti, Encarna, dixeste, saíron. Xa como que saíron, non? É que non é certo, non saíron. Pois sí, Encarna, porque decía, mira, eu non suelo interrumpir, suelo ser bastante respetuosa. Decía ao principio do pleno a miña compañeira do BNG, vale, que as palabras son bastante importantes. Vale, estamos falando dun problema serio que evidentemente quen ten ratas cerca dunha casa ou así, lle molesta, lle preocupa, porque a min tamén me pasaría, e entendo perfectamente a preocupación desta señora, entendo perfectamente, pero non animemos a mentir sobre isto, porque realmente é un problema que temos na nosa sociedade, porque conviven con nós, vos o sabedes, e hai épocas que hai máis e épocas que hai menos, e o Concello actúa, ao mellor non en todos os sitios, pois pode ser que non actuemos en todos os sitios, porque a mellor non somos coñecedores de todos os sitios, pero tan fácil como tamén non lo din, e esta señora eu espero que se acerque ao Concello e que fale con quen teña que falar, e supoño que se lle axudará como en moitos outros, porque eu son consciente e estou aquí todos os días e vexo e de vez en cando sí que veñen estas queixas, estas e outras, porque como lle cielo, nós tamén falamos cos veciños e nós tamén recibimos os veciños. Entón, xa remato, eu vos pido un pouco de seriedade a hora de tratar determinados temas e utilizar as palabras, porque as palabras son moi importantes. Gracias. Ten a palabra a señora concelleira do BNG. Bueno, eu voume cinguir a moción. E xa dicen que non hai ningún dato obxectivo que nos leva a decir en esta moción que hai unha plaga de roedores na Pobra, pero lle vou utilizar os mesmos datos empíricos que polo visto utilizan vostedes. O mesmo dato, vostede vai ao contenedor do Xobre onde salen ratas constantemente tan grandes como os seus cans. Pois mire por onde, baseando dixo que salían ratas e que perseguían seus cans a ratas que eran tan grandes que as como eles. Bueno, foi o que entendín. Pero basémonos só, dixemos, o contedor e as ratas no mismo dato empírico. Aquí a miña compañeira vai deixar o lixo no mismo contedor do Xobre. Cantos anos levas? Non lle saleu ninguna rata. Polo tanto, manexando os mesmos argumentos e os mesmos datos, no mesmo sitio nos enfrentamos ratas continuamente, en 20 anos ni unha rata. Polo tanto, o que digo, hai que ser obxectivo e con datos, non con casos puntuais, nin que lle podan pasar experiencias personais a cada quen para decir que hai plaga ou que hai problemas para a saúde pública. A parte, hai que matizar bastantes cuestións. Aquí se fala de que, bueno, a culpa é, como sempre, do cambio climático, o sea, das condicións climáticas. O PP, todo o que pasa a partir de ahora a cuestión son cuestión climáticas, pero é que a maiores hai algo impreciso que diga aquí, que é a suciedade e condicións insalubres que se encontran moitas partes deste Concello debido á mala conservación de estradas, márgenes, etc. Eu creo que a estas alturas se lle explicaron e deberían de saber que cando menos neste mandato e nestes últimos meses non é que se limpara como sempre, senón que moito máis porque se reforzou esa limpeza e sobre todo incluso en estradas que non son da nosa competencia e que nin tan siquiera temos que limpar nós. Estaban 3 brigadas, reforzaron con 3 brigadas, con 3 empresas para limpar. Polo tanto, xa digo, como vamos votar? Porque para nós as palabras, claro que son importantes, porque nós es como nos comunicamos, non somos capaces, as palabras son as que reflejan nosas abstraccións e nós temos que saber o que votamos. E por eso consideramos que estes acordos, aparte de non ser certos, son imprecisos e nos levan a que neste momento, cando nós, como menos como BNG, non sabemos o que vamos a votar. E aparte que estamos totalmente en desacordo cos argumentos que aquí se di para, de alguna maneira, pois non sei, si crear pois algún tipo de medo en toda a veciñanza con respecto
a unha problemática que pode ser, xa digo, de maneira puntual. Gracias. Ten a palabra a señora concelleira de Nos Pobra. Sí, bueno, vou a ler un trozo do plan de control de plagas do noso Concello que pon: toda desviación ou problema detectado en relación con el sistema de control es notificado de manera inmediata a la empresa contratada para el control de plagas, búsqueda del origen y toma de medidas correctas. Las medidas correctoras irán desde establecer un aumento del número de cebos y o la ampliación de tratamientos extraordinarios químicos o biológicos. En todo caso, cada circunstancia será evaluada de manera individual por la empresa autorizada. Quero dicir con isto que si realmente esta moción é para axudar aos veciños, pois dar resposta a esas queixas que vos fan chegar, pois o que realmente lle tedes que decir é que se dirijan ao Concello, porque é a maneira que hai establecida para poder solucionar o problema. Dirixirse ao Concello, localizar o sitio, ás veces incluso chamamos o veciño e vai a persoa da empresa ata ali. Entonces, establecer unha campaña de control, non entendo moi ben a que se refiere cando realmente xa hai un plan establecido, pero que é importantísimo saber cal é o punto concreto, porque o que nos decía fai un rato de na Angustia, en Santa Cruz, eso non nos vale de nada. Non nos vale de nada, hai que ir e identificar o punto, ver onde se poden poñer os cepos, porque non se poden deixar cebos, nin se pode deixar veneno na vía pública, e hai en sitios nos que é posible colocalo e outros sitios nos que non, pero ten que ser analizado cada caso de maneira individualizada. Eu tamén vivo no Lagar, si se refería á colonia felina, eu nunca tuve non vin ninguna rata ali preto, si que me atopei cunha rata no 2012 cando vin a vivir á Pobra e estaba xustamente no rellano do edificio. Abaixo, vale, pois non o sei, porque como non tuve unha oportunidade de falar con ela para ver onde é, pois eu non sei con que falou, pero si pode vir outro día e falar comigo, pois lle poñeremos solución. Bueno, vale. E esa é a forma non vamos de operar. a entrar en esas dinámicas vale. por favor, Gracias. de diálogo. Non, remata ahora o PP. Bueno, yo creo que algo tan sencillo, pues es curioso que se convierta en algo tan complejo. Los vecinos nos manifiestan lo que nos manifiestan. El protocolo dice, el presupuesto está, la empresa está homologada. Yo no he dicho en ningún sitio, creo que ponga que hay una plaga de roedores. Creo que en ningún sitio lo dice. Lo que estamos diciendo es una propuesta de un control de plagas, que creo que es como técnicamente se le llama. Pero bueno, oiga, en ningún sitio he dicho que el flautista Melín venga por aquí y van todos detrás, o que haya 50 roedores, como nos dice el portavoz de VIPS. No he dicho nada en ningún sitio de esos. Y soy consciente de que, oiga, y creo que el ejemplo es la persona que ustedes antes han expulsado, ella misma manifiesta que vino aquí en reiteradas ocasiones y que no se le ha dado, primero que no se le ha ni siquiera escuchado, que creo que es lo más grave, y segundo que, oye, su percepción es que no se le ha solucionado el problema, que también es muy grave. Entonces, oiga, ustedes si quieren nieguen la realidad. Oiga, yo no sé dónde vierte mi querida Rosana la basura. Yo sé que el que está debajo de mi casa, cuando he detectado los roedores, he visto y el contenedor está roto. Y claro que hay roedores, pero roedores enormes. Bueno, yo he dado todas mis medidas en mi casa y cada uno que haga lo que quiera. Pero si ustedes no quieren verlo... Oiga, el otro día estuve con unos vecinos de Pedriñas que me decían que, oye, dentro de su casa, fíjese, lo que es el portal, la goma que aísla, la tienen toda comida. Que en su casa tienen la mujer por un lado con una azada y el marido con un soplete para que salgan. Y han sacado 15. Oiga, que a lo mejor son bichos raros, a lo mejor es un caso puntual y, oiga, solo es ese, pero los de Santa Cruz igual, que creo que usted tiene conocimiento de lo que ocurre en Santa Cruz, por lo que me dicen los vecinos, que han venido aquí. Yo hablo de lo que me dicen los vecinos, a ver si me entiende. Y, oiga, y tengo fotos de ratas incluso en las inmediaciones de la escuela de Santa Cruz. Oiga, que no pasa nada. Es decir, oiga, si esto es normal, yo solo estoy diciéndoles que está habiendo una proliferación desmesurada de roedores, que es lo que nos manifiestan. Yo lo he vivido, yo no hablo de mi caso concreto. Fíjese lo que le digo, porque el mío, ya lo más o menos el origen está más o menos controlado. Yo al menos dentro de mi propiedad. Pero oiga, es una realidad. Cuando alguien te dice una cosa, en un sitio, en otro, y vas y hablas con ellos y te enseñan fotos, jaulas, te enseñan el gallinero sin gallinas.
Oiga, si no les creamos, es decir, no pasa nada. Si ustedes no lo saben, eso no es nuestro problema. Mire, nuestro trabajo no es hacer encargar un estudio técnico, porque todo eso, oiga... No, es que, oiga... por favor, vamos nosotros contenedor por contenedor a contarlas, o cómo quiere usted que lo haga, ¿no? Pero no es nuestra labor es decirle lo que bueno, ocurre. Si vamos a encargar un estudio técnico a alguien tal, un ingeniero, para que nos haga un estudio... Mira, dejemos de decir, oiga, cada uno tiene que hacer su labor, el nuestro es decirle las cosas que no funcionan. Vaya rematando, por favor, señor tomen nota, Concelleiro. y si no quieren, no tomen nota. Si quieren, nos dicen que, oye, está todo bien porque tenemos 12.000 euros, está todo bien porque la empresa es homologada, y está todo bien, pues está todo bien, oiga, y que como ocurre aquí y ocurre allí, pues oiga, es que estamos de acuerdo en que ocurre. Ustedes piensan que, oiga, creo que es algo sensato. Y oiga, y la rata entró y salió del ayuntamiento. Que es un tema puntual, es curioso y coincidió en el momento. Yo no estoy diciendo que eso sea un problema, pero es una realidad. Si no queremos verla, miremos para otro lado. Pero oiga, ustedes dicen que todo es perfecto porque gobiernan ustedes. Pues no. Oiga, y no es así. Nada más. Y no porque lo diga yo, sino porque lo dicen los vecinos. Y le dicen además que vienen y no los atienden. Eso sí que sería más preocupante para ustedes. Ahora, ustedes sabrán lo que hacen. Bueno, no, pues no la tiene. Vale, pues no tiene no tiene. Vale, me es igual. Vamos a proceder a la votación. Mire, bueno, me es igual. Después, si quiere, habla con ella. De todas formas, yo voy a decir una cosa. Yo sí voy a decir una cosa. Aquí, desde el tiempo que llevo 1 año y 2 meses, aquí ya me dijeron que había una plaga de jabalís, una plaga de gaviotas, una plaga, y ya lo digo en castellano porque a lo mejor me entiende mejor, y una plaga de ratas, y una plaga, y esto es verdad, que además una de las concejalas que está ahí estaba conmigo, y una plaga de hormigas. Evidentemente, hombre, yo no digo que no haya, hasta en mi casa hay muchas hormigas últimamente, porque suele haberlas en esta época. Y yo, personalmente, es verdad, me alegra que el concejal Manolo Durán dijese lo de que salió una rata de un sitio y entró en el ayuntamiento y volvió a salir, porque hace un poco se dijo que saliera del ayuntamiento y se obvió la otra parte. Ahora bien, yo personalmente llevo 36 años, 37 años aquí en Pobra, y la primera rata que vi, qué curioso, y que, bueno, yo no sé si, me pareció muy extraño ver una rata aquí en el ayuntamiento en ese momento. Desde luego, yo personalmente fue la primera rata que vi aquí enfrente, y estoy seguro que ustedes también, dudo que vieran más de una. Pero bueno, no discuto que en este momento haya ratas, y no discuto tampoco que haya hormigas y que haya muchos jabalíes que bajan, que es verdad, evidentemente. Pero bueno, vamos a proceder a la votación. ¿Votos a favor de la moción? ¿Votos en contra? Pues no es aprobada la moción por 7 votos a favor y 6 en contra. No, perdón, 6 votos a favor y 7 en contra. Vamos con el último punto, punto 9. Moción do Grupo Municipal do PP en defensa dun sistema de financiamento xusto e solidario entre as comunidades e cidades autónomas. Bueno, la moción viene a lo que está ocurriendo en los últimos meses, el acuerdo del Partido Socialista con Esquerra Republicana para garantizarse la gobernabilidad de la Generalitat ha llevado un cambio posible en el tema del sistema financiero de las comunidades autónomas y las ciudades autónomas. Un sistema que queremos que la propuesta que hay, porque el Partido Socialista no da nunca informado de lo que han firmado, si todo lo que nos llega es la información por parte de los partidos independentistas que sí lo han firmado y que tienen toda la credibilidad del mundo, es que, oye, se va a romper la solidaridad, la igualdad y el sentido de Estado en cuanto a la financiación, dándole la llave de lo que comúnmente se llama como la caja única y lo que ello representa para, oye, sacar el Estado de Cataluña, ya que no han sido capaces de sacar Cataluña del Estado. Por eso, dinamitando el sistema de derechos y deberes que nos hemos dado en la Constitución del 2018 y sobre todo haciendo diferentes, entre otros motivos a nivel económico, a todos y cada uno de los vecinos y españoles de nuestro Estado. Por eso proponemos una serie de propuestas que sí, me supongo que todos ustedes habrán ya leído y que, bueno, como la extensión que tienen, pues no sé si es necesario mencionarlas una a una o ya vamos al tema de la moción en sí.
Ten a palabra o señor concelleiro de Vips. Ben, gracias, señor alcalde. Bueno, respecto a esta moción, o que me van á cabeza é un refraneiro popular que consejos vendo que para mí no tengo. ¿Y por qué digo esto? Porque a mí me parece muy bien que se quiera que se aumente la financiación de las comunidades autónomas, me parece justo, pero bueno, también estaría bien que se aplicara esa misma petición a los concellos, porque claro, decir una cosa y predicar la contraria, pues es complicado. De todas formas, yo no sé al final en qué quedará el acuerdo o no con los independentistas. A mí, bueno, yo no soy muy amigo de los independentistas, esto lo sabe todo el mundo. Con las únicas independentistas que me llevo un poco bien son con Amparo y con Rosana. Eu non sou independente. No, bueno, xa sei. Aí nadie hai que enseñar a terminoloxía. As palabras. Entonces, bueno, me refiero quitando así o chascarrillo, entonces, claro, non sei exactamente en que consiste ou non consiste. De todas formas, eu sí que teño escoitado moitas veces a dirixentes do Partido Popular de outras comunidades decir que, aparte de aumentar a financiación, hai que ter unha financiación un pouco a medida ou que se adapte ao que pasa en cada comunidade autónoma. Non é o mismo Madrid que Andalucía ou Galicia. Entendo que Galicia ten unhas circunstancias X de envellecemento, de población máis dispersa, que mellor que pode ser Madrid. Entonces, claro, que unha comunidade autónoma negocie unha financiación, entre comillas, a medida, bueno, tampouco me parecería grave, sempre cando as outras podan chegar a un tipo de acordo parecido para adaptarse ás circunstancias. A única diferencia aquí, bueno, poñámonos un pouco serios, é que aquí, se os dous partidos maioritarios realmente tuveran interés, neste caso, ustedes tuveran un pouquinho máis de interés, se podrían sentar, acordar un sistema de financiamento xusto que se adapte ben a todas as circunstancias e acabaría o problema. O problema é que ustedes, ao igual que pasa neste concello, teñen a estrategia moi válida de a por ellos o é e non le vamos a facilitar absolutamente nada. Entonces, pues bueno, eso pues irá en detrimento de ciertas cousas que podrían ter negociado. O maior exemplo, yo digo así, porque nós estamos agora ca elaboración dos contas do ano 2025, o feito de... Vai rematando, sí, remato, señor alcalde. O feito de a proposta será mellor ou peor, gustará máis ou menos, pero, por exemplo, a proposta que fai o Ministerio de Facenda respecto á senda de déficit para estos anos, que pasaría dos concellos do 0,2 positivo ao 0, facilitaría moito, ou para este concello sería moi beneficioso, igual que para todos os concellos. O que pasa, en vez de negociar, é mellor decir que non, simplemente por facerlle un pouco a puñeta a un goberno que, bueno, a ustedes non lle gusta, tampouco ao meu goberno, que non os votín tampouco, pero, bueno, creo que se houbera esa sinergia de querer colaborar, pois sería moito máis sencillo. Gracias, alcalde, perdone. Ten a palabra a señora concelleira do PSDG. Bueno, madre mía, como encanta esa frasecita de están vostedes rompendo España. Canto tempo levan dicindo ese discurso? E España ainda non rompeu, casi a rompen vostedes. Pero bueno, xa non nos acordamos desa. O goberno de Pedro Sánchez, vos guste ou non acepta as cousas así por así. Trátase de ter unha posición propia, buscar a través do sistema de financiación a atención á diversidade. Dixen antes que estábamos nun país que avanza, e por eso son necesarias estas cousas, a atención á diversidade e ás singularidades que existen no conxunto do noso país cunha financiación suficiente. Un modelo de financiación que atenda ás singularidades de cada territorio sería o mellor para o noso país e a súa diversidade e singularidade. Ante o proxecto de recortes, privatizacións e a decisión de regalar diñeiro público aos máis ricos que fixo o Partido Popular, Pedro Sánchez está disposto a facer transferencias competenciales, aceptar singularidades e permitir que as comunidades recauden e xestionen máis gravames, algo moi coherente co modelo federal que chamamos en España autonómico. Chega unha nova etapa autonómica, vos guste ou non, na que se busca crear un sistema de financiación máis xusto que reduzca as diferencias territoriales, que garantiza a suficiencia do gasto público e que exixa a corresponsabilidade cos gobernos autonómicos. Isto todo é un avance para o noso país, para avanzar no progreso, na convivencia e a cohesión a Cataluña e a toda España.
Pero claro, o Partido Popular cerra filas. Non van a negociar a financiación, porque en realidade ao PP non lle importa o avance, non lle importa o progreso e non lle importa o noso país. O único que lle importa é que Pedro Sánchez este gobernando este país. E iso é o que demostraron, porque é a enésima excusa que o PP pretende ocultar o seu proxecto neoliberal. A enésima excusa. Nunca nestes 40 anos de Estado autonómico xa remato, un goberno de España volcou máis recursos para financiar as comunidades autónomas. O goberno de Pedro Sánchez demostra que estamos avanzando no modelo federal e na defensa dos servicios públicos. Gracias. Ten a palabra a señora concelleira do BNG. Gracias, señor alcalde. Bueno, eu insisto co tema das palabras. Estaría ben que lle suxeriran a quen escribeu esta moción pois que coide un pouco as expresións, non? Porque algunhas expresións rayan no insulto e desde logo hai bastantes que son unha auténtica burla. Ao máis estilo Miguel Tellado ou Cuca Camorra, non? Non se chamaba así esta señora. Bueno, que, claro, non era Cuca... O diálogos, bueno, que si... Resumindo, o que quere o PP con esta moción? 3 cousas. Primeiro, asustarnos outra vez, a nos non, evidentemente, xa sabemos de que van, pero asustar outra vez a toda a poboación por enésima vez de que España se rompe, primeira cuestión. Segunda cuestión, derrocar como sea, cando sea e en el momento que haga falta ao goberno lexítimo do Estado español, e para eso válelles todo. E terceira cuestión que pretenden con esta moción é disimular ou tapar a súa propia responsabilidade no financiamento que padecemos hoxe, que é totalmente injusto para o noso país. Evidentemente, cando falo do noso país, falo de Galiza. E o BNG leva moitísimos anos dicindo que este financiamento que Feijóo bendiceu no ano 2009, cando se aprobou, Feijóo bendiceu, pois o BNG levamos moito tempo dicindo que é un financiamento absolutamente injusto con Galiza. Claro, mentres o dixo o BNG, ao PP doulle igual, non só nos criticaron, sino que ademais nos despreciaron absolutamente. Pero que pasou? Pasou que o 29 deste maio, deste ano, o Consello de Contas de Galiza fixo un informe avaliando o financiamento, as repercusións do financiamento do sistema de financiamento autonómico en Galiza desde o ano 2009 hasta o ano 2021. E que di o Consello de Contas? Pois o mesmo que dicía o BNG, solo que sin cuantificar, porque nós non temos os medios que ten o Consello de Contas. O Consello de Contas quita as seguintes conclusións. Primeira, Galiza perdeu en todos estes anos, e non perdeu pouco, Canto perdeu, di o Consello de Contas? O Consello de Contas, Galiza perdeu, e con este sistema de financiamento, 1.535 millóns de media anual desde o 2009 hasta o 2021. 1.535 millóns, E tamén di algo máis o Consello de Contas, di que o déficit acumulado entre 2009 e 2021 de pérdida que teñen os galegos con este sistema de financiamento que Feijóo dixo amén no 2009, pois son nada máis e nada menos que casi 14.000 millóns de euros. Claro, e logo veñen vostedes a falar de igualdade e de solidaridade. Resulta que se lles enche a boca de falar de igualdade e de solidaridade. Só 2 preguntas aos señores e ás señoras do PP. A min gustaríame que, aparte de ler o argumentario, nos responderan, pois, por exemplo, de que igualdade falan entre todos os españoles e españolas, de que igualdade falan cando, por exemplo, se socializaron os 90.000 millóns de euros de perdas da banca e os galegos tivemos que pagar igual que calquera outro. Donde está aí a igualdade e a solidaridade? Por certo, Caja Madrid, o que tuvo máis problemas... Vaya rematando, señora concelleira. Ahora remato, señor alcalde. E donde estaba, por exemplo, a súa defensa da igualdade de todos os españoles cando os galegos e as galegas tivemos que
pagar o rescate con 4.000 millóns de euros das radiais madrileñas. Esta é a igualdade do Partido Popular. Entón, que defende o BNG? E son dúas frases, señor alcalde. Evidentemente, o BNG defende un sistema para Galiza, un sistema de financiamento bilateral, porque nós tamén temos singularidades, este país tamén ten singularidades, e tennas que tratar vis a vis co goberno do Estado. E, polo tanto, ten que tratar de resolvelas. E, segundo, evidentemente, o que defendemos é que o señor Rueda, que é o presidente en este momento de todos os galegos e as galegas, non só defenda un financiamento xusto para o noso país, deixe de perder cartos, como di o Consello de Contas, sino que, ademais, se poña as pilas no tema da condonación da débeda e deixe de facer o ridículo superlativo de renunciar a que lle condonen a deuda desde o Estado. Mais nada. Gracias. Ten a palabra o señor Concellero de Nos Pobra. Evidentemente, o tema das financiacións das comunidades autónomas é complexo e daba para moitísimo. Claro, falar da solidaridade, que nos falen a nós os galegos, como acaba de decir Rosana, que lle falen aos cataláns, aos vascos de solidaridade, e a calquera outra comunidade autónoma, excepto Madrid, que lle falen de solidaridade, pois é tremendo. Non hai máis que mirar datos como a evolución da poboación da comunidade autónoma de Madrid nos últimos anos. De menos de 5 millóns no ano 91 a 5.500 millóns no ano 2001, a casi 7 millóns no 2021, cando ninguna cambiou así, evidentemente. Galicia foi a menos. E nos falan de solidaridade desde Madrid. Nos din que os separatistas queren un financiamento que os vai a iniciar totalmente en contra de todos os demais, e Madrid non o leva disfrutando durante todas estas décadas, porque se ve absolutamente en todo, no sistema de cotización das empresas que cotizan en Madrid, e despois nos teñen o xesto solidario de devolvernos os cartos que realmente se consiguen na nosa comunidade autónoma, destruindo os nosos ecosistemas con encoros, con aerogeneradores e con todo, tratándonos como unha colonia, realmente. Como sempre, volven a poñer o parche antes de que pase nada, porque realmente non se sabe cal é o acordo. E aquí temos que falar de que vai haber non solidaridade, que non sabemos que vai pasar, nós non o sabemos. E cando sepamos, sobre todo como queda Galicia, como queda a situación, pois podremos opinar. Agora é un parche dese alarmismo e, bueno, desa demagoxia que fan continuamente con este asunto. Por tanto, para nós é unha moción inaceptable e vamos a votar en contra por todos estes argumentos. Moitas grazas. Ten a palabra o portavoz do PP. Bueno, yo entiendo las distintas posturas, sobre todo la del BNG, que oiga, siempre han sido claros en esta dinámica y solo piensan en Galicia. Nosotros pensamos en España también, y oiga, nosotros pensamos en todos. Y realmente parte de los recursos que recibe Galicia es gracias al sistema de reparto que tenemos entre las distintas administraciones y sobre todo a lo que se recauda a todos los individuos, a todos los españoles, independientemente de donde residan, porque creo que la base del sistema es que los impuestos lo pagan los españoles, no los territorios. Si ustedes prefieren que las comunidades que más recaudan y que sirven para que las comunidades deficitarias como la gallega reciban recursos, que se los queden, pues oigan, ustedes son los que defienden, ustedes van siempre de progresistas y después lo que pretenden es que el que más recaude se lo quede y que después, oiga, él libremente decida lo que nos da a los demás. Bueno, yo entiendo que el Partido Socialista quiere un sistema federal, pero la realidad de nuestra Constitución es que lo que establece es que esto es un sistema autonómico. Lo que es normal es mejorar la financiación, pero para mejorar la financiación, entre otras cosas, lo que tendría que es que convocar de una puñetera vez a la conferencia de presidentes y hablar de una financiación multilateral, no bilateral. Yo entiendo las posturas bilaterales donde, cuando alguien habla de bilateralidad, donde estamos en una mesa 17, pues oye, probablemente lo que quiere es llevar algo más que los demás. Si eso es solidario, pues nada, oiga, ustedes son libres. Que el acuerdo no se sabe, siempre dicen ustedes lo mismo. El acuerdo está firmado. Quien no lo explica es el Partido Socialista. Pero es que el Republicano ya lo ha explicado y lo ha publicado. Si ustedes lo leen, saben lo que pone. Si no lo quieren leer, no lo lean. Que el Partido Socialista no haya sido capaz en un mes y medio de dar explicaciones o explicarlo. Oiga, será por algo. Será porque tiene algo que ocultar o porque no le gusta presumir de ello. Pero la única realidad es que los recursos de todos se los va a llevar a alguien en mayor porcentaje que otros.
Si ustedes quieren que eso es bueno, pues oiga, ya ellos. Esto solo se basa en esto. No es un tema de que si rueda el Consejo de Cuentas, todo esto está muy bien. El desviar la atención en todo eso es fabuloso y en eso son ustedes a veces muy expertos. Pero la realidad es que, oiga, como gallegos, incluso nos sentiremos perjudicados porque aquellas comunidades que aportan al fondo común van a dejar de aportar. Ya me dirán ustedes después dónde salen los recursos que tanto necesitamos, cuando somos deficitarios en ese sentido. Pero bueno, nada más, señor presidente. Moitas grazas. Ten o turno o señor Concelleiro de Viz. Sí, nada, simplemente, gracias, señor alcalde, nada, eu repetirme un pouco no que xa dixen antes. Eu penso que era bo que os dous grandes partidos se sentaran, miraran, en vez de ter a guerra aberta que teñen entre eles. Eu penso que sería bo, porque, de feito, moitas das veces cando se di que o goberno está supeditado a intereses, tal, pois se se chegara a negociar máis abertamente ou polo menos sentarse na mesa, porque para negociar primeiro hai que sentarse, pois igual se conseguía máis cousas. Eu de todas formas volvo a decir, cando presentan unha senda de déficit da que está aprobada máis beneficiosa, independentemente nos guste máis ou menos, se non están de acordo, normal é sentarse e negociala, decir, oye, pois nos parece pouco, queremos máis. Para este concello sería beneficioso. Se lle digo, pasar do 0,2 ao 0 na senda de estabilidade, a nos beneficiaría, a nos e todos os concellos. Que pasa? Non interesa negociala? Non interesa negociala, as cousas son como son. É dicir, o que interesa é, pois a ver se este goberno cae. Eu penso que non vai a caer, é a miña opinión, no sentido de, polo menos mentras Junts necesite que a amnistía se desenvolva na súa totalidade, e aínda como está recurrida e vai dar voltas, pois eu penso que van ustedes, o PP en general, que a min xa vos digo que son un partido de ámbito local, non me preocupa tanto de fora, entonces, penso que van ter que roer o goberno de Pedro Sánchez un ratiño. Eu penso que as contas do 25 vai rematando, señor Concelleiro, hanse de acabar aprobando, nos guste ou non. Eu espero que cunha senda, que favoreza este concello, que a min é o que me interesa para facer as contas, e do resto, pois xa se irá mirando. Eu de todas formas non creo que ningún goberno lexítimo se salte a Constitución, é dicir, non creo que se rompa, non creo que o rompan, outra cousa que diga o papel, porque o papel hai que vender o discurso, e que aí cada un, pois como queira, pero eu entendo que intentarán desenvolver o seu estatuto o máximo posible en algunhas cousas. Hai que ter en conta que o estatuto de autonomía de Cataluña é dos máis amplios, ten 223 artigos por 56 do galego, é dicir, é moitísimo máis amplio, seguro que ten moitísimas máis cousas a desarrollar. Nada máis, gracias, señor alcalde. Ten a palabra a señora concelleira do PSDG. Bueno, eu creo que evidentemente nunca vamos a estar de acordo. Entonces o Partido Popular e o PSOE en esta moción non nos vamos a poñer de acordo. Eu podo decir aquí todo o que penso e vostede tamén, e non vamos a chegar a un punto en común. É unha pena porque un pouco o que decía o meu compañeiro, a verdade é que vostede dixo na súa intervención que sería bo que Pedro Sánchez se sentara cos presidentes. Pero é que non queredes sentarvos, cerrastedes filas. Por favor, non dialoguedes. Non queredes un diálogo, non vos interesa. O único que vos interesa, e está demostrado na política que estades facendo, é derrocar ao goberno, que se caia este goberno. E, por desgracia, eu creo, por suerte, creo que non o ides a conseguir, ou esperemos, porque a verdad é que a política cambiou bastante. Eu xo dixen na miña primeira intervención, ante o proxecto de recortes e privatizacións e todo o que facía o Partido Popular e regalarlle cartos aos máis ricos, nós estamos facendo outra cousa. E respondemos a un modelo de España que avanza e que é moi diversa, e creo que é bo tamén, e que nos nutrimos uns de outros. Señora concelleira, vai a rematar. Xa remato. E, Manolo, decirche que eu, evidentemente, vou a votar en contra esta moción, porque é unha pena que un Partido Popular non sea un pouco máis dialogante e polo menos intente un diálogo antes de que levar un no por bandeira e a confrontación continua que está tendo neste mandato. Señora concelleira do BNG, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Señor Durán,
Eu, de verdade, non lle consinto que vostede diga aquí que o argumento que utilizamos a respeito do informe do Consello de Contas foi para distraer, foi para maquillar. Non, o que maquilla e o que distraen son vostedes, calificando todo de independentismo separatista e de que queren romper España. Os demagogos e os falaces son vostedes, señores do Partido Popular. E aínda dixo outra, na súa réplica. Resulta que ven aquí con el relato de los pobriños gallegos que necesitamos de la solidaridade e da igualdade de non se sabe quen. Oiga, precisamente o propio informe do Consello de Contas, señor Durán, se usted lle importa un pito o Consello de Contas, que é quen estudia estas cousas neste país, pois é problema seu. Xustamente o informe de contas o que di é que os galegos e as galegas pagámoslle ao Estado español todos os anos canto dixen? 1.000 e pico de millóns cada ano. Recibe o Estado máis, do que ingresamos, recibe 1.000 e pico de millóns máis cada ano dos que nos devolve o propio Estado. Entón, o relato de los pobriños que necesitamos de non sei quen forma parte da película do Partido Popular, que xa formaba parte de la película de Franco. É dicir, vostedes non entenden tal cual, vostedes non entenden que Galiza, si tuvéssemos un goberno que efectivamente se interesase por ter mellores servicios na sanidade, por ter mellores servicios na educación, estaría agora mesmo defendendo que nos debe o Estado casi 14.000 millóns de euros desde o 2009 hasta 2011 e estaría traballando como presidente dun país, o señor Rueda, para que nos condonasen a deuda. Pero o señor Rueda, que vai de valiente, como todos os do Partido Popular, gustalle máis defender o relato de que somos uns pobriños gallegos antes de defender en Madrid, que é onde o ten que defender, en frente do goberno estatal, gustalle máis defender eso, como digo, que defender que efectivamente nos pague o Estado o que nos debe. En fin, señor Durán, isto é unha falacia. A conferencia de presidentes que la convoque dunha vez Pedro Sánchez. Oiga, díxenllo antes, o financiamento autonómico é quinquenal, aprobouse no 2009. No 2014 o señor Rajoy non convocou nin conferencia de presidentes nin conseguiu modificar o sistema de financiamento. Son vostedes así en todo. Ustedes montan un relato das ratas e nos temos que pechar nas casas para que non nos invadan. E con os independentistas vaya rematando, por favor. Oiga, falan, por certo, de independencia fiscal, que é outro superlativo pola súa parte. É unha exageración. Sabe por qué? Porque o País Vasco, que, por certo, en todos os parámetros está bastante máis adiante que Galiza, o País Vasco hai toda a vida democrática, que recada os seus impostos. E logo fai as contas con Madrid. Non ao revés, señor Durán. En fin, España non se rompe desta, estean tranquilos e apoyen, como no caso de Sogama, aos cidadáns e cidadás galegas e non a las grandes empresas que nos se levan os recursos, cotizan en Madrid, pagan os impostos en Madrid e aquí nos quedamos con la porquería. Eso é o que hai. Moitas grazas. Gracias. Bueno, vai a rematar... non, ainda falta nos Paula. Bueno, moi brevemente. Concelleiro nos Paula. Simplemente habrá que unirme as palabras de Rosana, o de comunidades deficitarias e esa sensación de que recibimos axuda. Non hai que ver o sistema de estradas do Estado español e o sistema radial que se construiu, onde, por certo, sempre, a último, de que se acordaban era de Galicia, co AVE, cas estradas, cas autopistas, en contra de como fixeron outros países europeos como Alemania, que facía un sistema de cuadrículas. Ahora, ainda por encima, estamos superpoñendo o sistema de cuadrículas ao radial, co cal vai a ser todavía peor, porque para manter todas esas estradas vai a ser imposible. Pero, bueno, eso fixo todo ese desenvolvemento económico de Madrid, que non era en absoluto solidaria con todas as demais comunidades, sino todo o contrario. E agora, pois, os separatistas son os que se queren aproveitar e vivir a conta dos demais, ou, non sei, non ser solidarios, cando, bueno, en todo caso, non nos van a roubar os cartos a ninguén, sino que, bueno, utilizarán os propios que recaudan nas súas propias comunidades. Gracias. Pois vai a rematar agora o turno de preguntas o concelleiro do PP. Mire, esto podemos darle todas las vueltas que queramos, pero bueno, esto solo es, estamos o no de acuerdo en que los que más recauden se lleven más dinero. Nosotros no.
Que el cupo catalán, sí, que el cupo vasco, pero está recogido en la Constitución. Esto no. Pero esto no. Bueno, pues para cambiarlo, que propongan cambiar la Constitución. No. Por favor. Yo no estoy diciendo que no se pueda cambiar. Bueno, yo no estoy diciendo en ningún momento que no se pueda, mío. pero oiga, que se cambie, que tengan la mayoría suficiente y que la cambien. Ustedes nos hablan de ponerse de acuerdo. Para que alguien se ponga de acuerdo, dos tienen que querer hacerlo, ¿eh? No es imponer siempre una misma postura. Miren, la conferencia de presidentes se convocaba de forma regular. Otra cosa es que no llegaran a acuerdos. Pero ahora llevamos 4 años sin porque no llegaban a acuerdo. Pero es que convocarse se convocaban. Ahora, otra cosa es que ya ni siquiera se convoquen. Bueno. No, pero es que, oye, que no lo convoca es el presidente, que es el que es más. Se comprometió hace 3 años a hacerlo cada 6 meses, cuando fue el COVID. Pero bueno, oye, es como todo. El COVID parece que al final se disculpa para todo y la justificación para los demás. Pero mire, yo no voy a entrar en las dinámicas de donde nos quieren llevar, de los detalles de aquí y de allá. Esto es muy sencillo. Queremos que los que más recauden menos paguen. Pues oiga, si ustedes, que son los que siempre se definen de progresistas, allá ustedes. La única realidad es que en el sistema de comunidades autónomas de nuestro país hay 3 comunidades que son excedentarias y el resto somos deficitarias. Pues no sé, los números no salen. Y la única realidad en los últimos años en este país es que se ha incrementado el índice de pobreza, incrementamos el déficit, incrementamos la deuda. En eso somos muy buenos. Bueno, si eso es lo que nos gusta, pues ya está. Y no, mire, yo solo decirle una cosa que creo que no es textual, pero creo que es el reflejo cuando el presidente de gobierno ratificó su cargo en las Cortes. El presidente del Partido Popular, Alberto Núñez Feijóo, fue y dijo: mire, cuando me necesite no me busque, apóyese en los que usted tiene. Porque la realidad es que, mire, coincido con el portavoz de VIPS. Yo estoy convencido de que va a haber presupuestos para el 2025. Estoy convencidísimo de ello. ¿Por qué? Porque le van a dar a Junts todo lo que quieran. Si ustedes creen que es bueno para los gallegos, oiga, está allá ustedes. Yo no digo que, oye, es una realidad obvia y que eso va a hacer que la legislatura sea más larga, probablemente. Pero oiga, lo que estamos cuestionando es esa forma de hacer política donde para conseguir el objetivo le damos lo que haga falta a quien sea, aunque rompamos... Por favor, señora concelleira do BNG, por favor. Bueno, yo remato. Creo que el tema es si estamos o no de acuerdo en este sistema. Si ustedes creen que es bueno que Cataluña recaude todo su dinero y después le dé al resto de España lo que ellos quieran, pues oiga, voten a favor o voten en contra. Y esto es el resumen de todo este tema. Moitas grazas. Vamos a proceder á votación. Votos a favor da moción, votos en contra. Pois non queda aprobada por 6 votos a favor e 7 en contra. Bueno, pois vamos ca parte 2, control órgano de gobernos, e co punto 11, que é o último da orde do día. Rogos e preguntas. Sí. Sí tengo un ruego, señor alcalde, porque yo creo que si estoy aquí sentada es porque me votaron los vecinos. Y si estoy aquí sentada porque me votaron los vecinos, tengo el derecho a representarlos. Entonces ya en varias ocasiones aquí se me ha dicho que yo hablo en nombre de un vecino que tendría todo el derecho del mundo a presentar sus quejas, uno solo de nuestros vecinos en este pleno, pero es que me da un poco ya de rabia que no se respete el hecho de que yo esté aquí sentada porque me votaron los vecinos. Y si los vecinos vienen a mí con una queja, con un problema, con cualquier cosa que les agobie, mi deber como concejala es representarlos y proponer a este pleno los problemas que ellos tienen. Obviamente, cada vez que tengo una queja siempre les digo, vete al ayuntamiento, habla con el alcalde. Si aquí no se les atiende, ya no es un problema mío ni de los vecinos. Entonces yo lo que tengo que hacer es protestar y ponerlo en el pleno, que es la única manera de que se entere todo el mundo de que sí atendemos sus problemas y de que sí los ponemos delante de este pleno para que sean atendidos. Y en cuanto a las ratas, te podría contar madres con niños, etcétera, etcétera. Vale, bueno, pues queda dicho. ¿Algo más? ¿Alguna pregunta? ¿Alguna? No. Sí, no las tengo aquí, pero las tenéis por ahí, alguno. Las tiene ahí, las puede.
Que... Bueno, pues... sí. Plataforma esta. Sí, las tienes tú ahí. ¿Qué? Las preguntas que presentó el PP. No registro. De cando as presentou? Deberon entrar hoxe. A ver, tendo coñecemento que fai aproximadamente 2 meses nas proximidades dos Xardíns Valle Inclán tivo lugar un incidente no que participou un membro da policía local polo posible uso inadecuado dunha pistola eléctrica coñecida como Taser, queríamos saber, o equipo de goberno ten coñecemento deste suceso? A resposta é sí. Figura registrado na folla de servicio dos axentes? A resposta é sí, e ademais existe un informe policial sobre eso. Que consecuencias tivo este feito? Bueno, pois este feito, de momento, está en investigación, así que non tuvo de momento ningún tipo de consecuencia hasta que non se remate a investigación. Que actuacións levou a cabo o goberno en relación a este asunto? Pois o mesmo, mentras este tema este en investigación, de momento non se tomou ningunha decisión ao respecto. Pois dase xa por finalizados este pleno que foi un pouco movido. Eu rogaría que, por favor, a próxima vez fóramos un pouco máis seguíramos un pouco máis as normas, non? De uso. Bueno, non, pois para mí si foi. Eu penso que todo este tipo de cousas o único que fai é embarullar todo o pleno e ademais alongalo de forma un pouco absurda. Vale, gracias.